avísanos cando cheguen os informáticos abaixo. Elías, cando cheguen os informáticos na escaleira, baixando a escaleira. Sí. Bueno, bo día. Estamos comprobando a ver que é o que pasou, pero non funcionan aquí ahora os sistemas informáticos. Entón, vamos, como é a comparecencia da conselleira, o primeiro punto, vamos facer o control do tempo cando lle toca aos grupos parlamentarios por o teléfono, lle o irei avisando. E antes, bueno, pois, iniciamos o pleno, a orde do día está publicada no Boletín Oficial do Parlamento, xustifican inasistencia ou delegan voto doña María Monserrat Prado Cores e delega o seu voto Brai Ruanova Vilas Boas, que o delega na portavoz doña Ana Pontón Mondelo, conforme disposto no artigo 84.3 do Regulamento da Cámara. E as comenzamos co punto primeiro da orde do día, comparecencia, neste caso da Conselleira de Política Social e Igualdade, por petición propia, para informar sobre o avance na igualdade e na loita contra a violencia de xénero en Galicia. Para formular a comparecencia ten a palabra a Conselleira de Política Social e Igualdade, doña Fabiola García Martínez. Sin límite de tempo. Está sin límite. Moitas gracias, presidente, deputados e deputadas, moi bons días a todos e a todas. Comparezo hoxe no Parlamento de Galicia, a petición propia, para detallar as políticas impulsadas pola Xunta para avanzar na igualdade de mulleres e homes e na loita contra a violencia de xénero. E fago xusto unha semana antes do 25 de novembro, o Día Internacional de Eliminación da Violencia contra as Mulleres. Unha xornada na que se escoita a voz unánime que en todo o mundo reclama o fin da violencia contra as mulleres. É unha xornada que nos lembra que esta violencia contra as mulleres non é un asunto privado, nin é un problema individual, que é unha manifestación extrema da desigualdade e un síntoma dunha sociedade que aínda ten camiño por andar de cara a esa igualdade real. É un problema social, estrutural e un problema global. Hoxe nesta Cámara quero recordar as dúas mulleres que foron asasinadas no que vai de 2025, a Josefa e a Maritza. E quero tamén lembrarme de todas as mulleres que agora están sufrindo algún tipo de violencia de xénero, das que decidiron dar un paso adiante e tamén das que aínda non o fixeron. A estas últimas convídoas a dar un paso adiante e a denunciar. Se é así, que saiban que estarán á súa disposición todos os recursos da Xunta de Galicia. Nestes meses apreciamos unha moi pequena tendencia á baixa na cifra de vítimas con respecto a anos anteriores. E Galicia segue manténdose como unha das comunidades coa taxa de violencia máis baixa de España, o 51,6% fronte ao 74,2% da media estatal. Pero nestes datos non hai nin por asomo nada de triunfalismo, xa que mentres haxa unha soa muller que sufra as consecuencias da violencia, non podemos nunca ser optimistas. Como cada 25 de novembro, dende a Xunta de Galicia impulsamos unha amplia programación coa que conmemorar esta data internacional. Unha programación con máis de 400 actividades encamiñadas á prevención e tamén á sensibilización e que se desenvolven entre os meses de outubro a decembro. Unha programación dirixida a todas as franxas de idade, pero con especial énfase en chegar á poboación máis nova.
que se realiza tamén en colaboración cos distintos ámbitos da nosa sociedade, cos centros educativos, cos concellos e con todas as entidades sociais. Pero sabemos que a loita contra a violencia de xénero non é só un día, senón que tamén se limita, en ningún caso non se limita a unha determinada data do calendario. Son 365 días do ano de loita constante e unha responsabilidade diaria, colectiva e urxente. Por iso, dende a Xunta de Galicia, levamos anos dando unha resposta integral, firme e coordinada, conseguindo que Galicia sexa, a día de hoxe, a comunidade con máis e mellores recursos en materia de violencia de xénero. En primeiro lugar, e como base xurídica, dotamos a Galicia dun marco normativo completo, impulsando unha legislación moi avanzada en prevención, pero tamén en loita contra esta violencia. Demos o primeiro paso coa Lei de Prevención e Tratamento Integral da Violencia de Xénero. Unha lei moderna e pioneira que marcou o camiño a outras moitas comunidades a nivel nacional, e que grazas ás reformas do 2016 e do 2021 considera as vítimas de violencia digital, vicaria, sexual e tamén de trata como vítimas de violencia de xénero. Despois, a finais de 2023, conseguimos avanzar tamén con esa Lei de Igualdade de Galicia, que nos volveu a situar como a comunidade de referencia na loita polos dereitos da muller. E agora vamos a continuar ese camiño, co deseño e co impulso da que será a primeira lei de acoso e de violencia digital. Unha norma feita para loitar contra as novas formas de violencia e de control que se estenden a través das pantallas. Unha norma da que xa estamos ultimando o seu texto tras realizar entre setembro e outubro a consulta pública previa. É unha norma na que vamos a seguir avanzando. Para iso, convocaremos en breve a Comisión de Avaliación do Texto, previa á súa publicación e apertura da fase das alegacións. Unha fase na que queremos contar con todos os sectores que teñan algo que dicir e algo que aportar sobre unha violencia que, desgraciadamente, está cada vez e cada día máis presente e que afecta maioritariamente a menores, a mulleres e ao colectivo LGTBI. Os datos son claros e alértanos sobre a gravidade desta situación. De feito, a pasada semana coñecíamos un estudio de UNICEF que constata o que xa é a día de hoxe unha realidade, que prácticamente un de cada 3 menores teñen ou tiveron parella, aseguran ter sufrido algún tipo de violencia digital. Un dato que nos leva a todos e a todas á reflexión, pero tamén un dato que nos leva á acción. Unha cifra que nos insta a tomar medidas e a actuar. Nesta lei incluiremos medidas que son pioneiras a nivel nacional, como ese servizo de borrada da pegada digital, restaurando a reputación digital de todas as vítimas. Ou a posta a disposición das vítimas dun espacio digital gratuíto para que adquiran as ferramentas e o coñecemento necesario para evitar intromisións ilexítimas nos seus dispositivos móviles. Ou tamén a posta a disposición dos menores e da súa contorna dun novo recurso co obxecto de lograr a súa deshabituación digital. Baixo este amplo paraugas normativo en constante actualización e mellora, a actuación da Xunta de Galicia na loita contra a violencia de xénero xira en torno a 3 eixos principais. En primeiro lugar, a prevención, a sensibilización e a detección, que son ferramentas fundamentais para identificar e para erradicar este tipo de violencia. En segundo lugar, a atención e a protección das vítimas, ofrecendo recursos que garanten a seguridade e tamén os dereitos de todas as vítimas. En terceiro lugar, a inserción e a independencia económica das vítimas, un factor esencial para a recuperación e a igualdade real de todas estas mulleres. Para continuar desenvolvendo estas políticas e reforzando estes eixos de actuación, en 2026 contaremos cun orzamento que acada os 54 millóns de euros. Un orzamento que nos permitirá non só manter todos eses recursos, eses servicios e esas prestacións que xa temos a día de hoxe a disposición de todas as vítimas en Galicia, senón que tamén nos permitirá reforzalos e ampliálos para tentar atallar esta lacra o antes posible.
A evidencia demostra que detectar a tempo a violencia de xénero axuda a salvar vidas e que as medidas de prevención e de sensibilización son clave para romper o silencio e promover a igualdade de xénero real. Por iso, como dicía, o primeiro dos nosos eixos de actuación son as iniciativas orientadas á prevención e sensibilización da sociedade galega. Neste obxectivo contamos coa rede de Centros de Información da Muller, os conocidos como CIMS, con 84 recursos por toda Galicia que dan servicio a 200 concellos e que atenden a 17.000 mulleres cada ano. Unha rede que no 2026 seguiremos blindando e tamén reforzando. Este reforzo chegará da man dos 4 novos CIMS móviles que poremos en marcha antes de que remate este ano 2025. E cos que queremos achegar este recurso ás zonas máis rurais de Galicia, pero tamén aos 7 campus universitarios galegos. É dicir, queremos levar os CIMS móviles alí onde é máis difícil chegar, alí onde se detecta a necesidade de información e de asesoramento á poboación máis xoven. Queremos chegar especialmente á mocidade, apostar pola sensibilización dos máis novos e por iso colaboramos estreitamente cos centros educativos e tamén coas AMPAs, levando este recurso por primeira vez a voz real das vítimas a todas as aulas galegas. Queremos abrir conciencias, levando mensaxes directamente aos lugares onde está a mocidade, como facemos nos principais festivais de Galicia, cos puntos lila e cos puntos arcoíris, que este ano deron atención a 20.000 mozos e mozas. Nesta tarefa de concienciación tamén contamos coa colaboración de todos os concellos galegos. Grazas á rede de entidades locais contra a violencia de xénero, que contan con 112 mesas locais de coordinación e que abranguen máis de 162 concellos. Pero, sen dúbida algunha, temos que centrarnos na especial importancia da detección da violencia, en darnos conta dos primeiros síntomas para poder actuar. Por iso, neste ano, centraremos a nosa mirada no mundo laboral, como novo espacio de prevención e de detección desta violencia. Para conseguilo, seguiremos avanzando na plena implantación da Guía de Indicios para a Detección de Vítimas de Violencia de Xénero no entorno laboral. Unha ferramenta de apoio para o tecido productivo galego e as persoas traballadoras deseñada pola Xunta de Galicia. Unha norma que naceu inspirada na realidade de que o traballo é un dos lugares onde as persoas pasamos máis tempo. Polo que os compañeiros e as compañeiras son grandes aliados á hora de detectar estas violencias que poidan padecer as mulleres. Unha guía que ten como base principal o feito de que a detección precoz no ámbito laboral permite actuar a tempo e romper con ese ciclo de violencia, e que implica ao tecido empresarial para ser na medida das súas posibilidades ese motor de cambio. No ámbito da atención, que é o segundo dos nosos eixos de actuación, a realidade é que Galicia ofrece unha resposta eficaz e garantista ás vítimas, ao dispoñer dun amplio sistema de protección, tanto para elas como para os seus fillos, e un sistema que nos fai referentes en toda España. Unha atención integral que consideramos que é clave para restaurar a dignidade destas mulleres e garantir o seu dereito a unha vida libre de violencia, que inclúe, en primeiro lugar, a atención económica. Atención económica con axudas directas ás vítimas de violencia de xénero que ofrece a Xunta de Galicia en exclusiva, como é esa prestación periódica única en España con estas condicións, a que destinamos máis de 4,2 millóns de euros e que chega a día de hoxe a 653 mulleres de Galicia. E tamén cos 2,6 millóns de euros para as axudas destinadas á indemnización das vítimas que están en situación de especial vulnerabilidade. Unha atención integral que leva tamén aparellada a asistencia psicolóxica con preto de 2.000 persoas atendidas no ano 2024 e tamén a asistencia xurídica gratuita.
É unha atención integral que tamén inclúe un abano de recursos para darlles un teito baixo o que poder recuperar a súa vida. Como as achegas para poder acceder a unha solución habitacional, como ese bono alugueiro social que aumentará en 2026 a súa partida ata os 3,1 millóns de euros para dar amparo a 556 mulleres, pero tamén nesta área xoga un papel fundamental a nosa rede galega de acollemento, que blindaremos cun investimento de máis de 1,2 millóns de euros. Actualmente en Galicia temos 7 casas de acollida, repartidas por toda a xeografía galega, con 113 mulleres e 65 menores atendidos cada ano. E hoxe pódolles avanzar que no 2026 imos ampliar esta rede. Imos ampliar esta rede en resposta ás necesidades que estamos detectando nestes momentos. Deste xeito, no vindeiro ano 2026, poremos en marcha un novo recurso especializado en Galicia. Abriremos unha casa de acollida en Santiago de Compostela destinada a mulleres vítimas que presenten problemas de adiccións. Algo que faremos dunha entidade social especializada da man da entidade Proxecto Home. O obxectivo deste novo centro, pero tamén do conxunto de toda a rede, é axudar as vítimas a que recuperen a súa autonomía persoal e que poidan saír o antes posible dese círculo de violencia, garantindolles a todas elas, as súas fillas e os seus fillos, un espacio de protección e de recuperación e unha atención totalmente especializada. Por último, no caso das vítimas de violencia sexual, a atención integral está centrada nos 5 centros de crise e atención 24 horas. Uns centros que levan meses plenamente operativos e dos que presentaremos próximamente un balance anual. Como avance, podoos indicar que contabilizáronse 300 mulleres atendidas nos seus primeiros meses de funcionamento e que durante todo este período a maioría das consultas correspondéronse a intervencións psicolóxicas e tamén a intervencións de carácter xurídico. Para reforzar a actividade destes centros e a atención de todas estas mulleres, estamos ultimando unha guía de apoio xurídica para vítimas de violencia sexual. Unha guía especialmente pensada para as vítimas e tamén para orientar ao seu entorno familiar e social. E que incluirá o detalle de todos os recursos que teñen á súa disposición, é dicir, apoio psicolóxico ou asistencia legal, entre outros. E para atender económicamente a estas vítimas de violencia sexual, volvemos a reservar 1,2 millóns de euros para as achegas. Unhas axudas que comezaremos a abonar en canto o Ministerio de Igualdade aprobe o documento acreditativo que lles dá apoio xurídico. Por último, o terceiro eixo sobre o que xiran as nosas políticas é dar garantías a todas as vítimas para que poidan recuperar as súas vidas, reiniciar a súa vida laboral e, por suposto, seguir adiante. Facémolo así porque sabemos que sen esa independencia económica non hai liberdade real. Por iso, en 2026, seguiremos apostando pola inserción laboral de todas as mulleres, con 3,8 millóns de euros para o fomento da contratación por parte dos concellos e tamén das distintas entidades sociais. Axudándoles sempre e dándolles ferramentas para que logren unha plena independencia económica do seu agresor. Para avanzar neste mesmo camiño, o vindeiro ano seguiremos reforzando a nosa aposta polo emprendemento feminino, con 5,1 millóns de euros para axudas ao emprendemento que fan a Galicia un referente nacional e tamén unhas axudas que no vindeiro ano centrarán a súa mirada nas mulleres que poidan atoparse con máis dificultades á hora de emprender, as que viven no rural e as que superan os 55 anos de idade. En esta loita contra a violencia de xénero xogan un papel fundamental as políticas orientadas a garantir a igualdade de xénero. Porque o certo é que a promoción da igualdade é a mellor vacina contra a violencia. E non basta
con condenar cada día a violencia, senón que hai que previla. E a prevención empeza con políticas firmes en materia de igualdade. Por iso, nos nosos orzamentos para o 2026 reservamos 29 millóns de euros ás políticas de promoción da igualdade. Políticas que teñen unha finalidade moi clara, que é blindar as medidas de sensibilización e de concienciación con esa ollada posta, como decía, na mocidade galega, a axudar a todas as mulleres que se atopan en situación de vulnerabilidade, fomentar sempre a súa inserción laboral, especialmente tamén nos sectores máis masculinizados e, por suposto, seguir apostando pola corresponsabilidade e pola conciliación. Pero Galicia non só toma medidas en materia de violencia de xénero e de igualdade, senón que tamén exixe. Galicia reclama colaboración, coordinación e avances entre as distintas administracións públicas. Galicia exixe medidas concretas, como a reforma do sistema Biogen, especialmente no relativo á súa valoración de riscos. Pedino aquí, eu mesma, nesta mesma Cámara, hai xusto un ano e fun moi criticada pola oposición. Pero o certo é que o propio ministro recoñeceu. E o certo é que cada vez hai máis voces en Galicia e en España que piden cambios. Non en van temos rexistrados xa casos en Galicia nos que a avaliación de riscos non se correspondía coa situación real da vítima. Galicia tamén exixe, e o exixe de forma urxente, unha lei estatal contra a trata, promovida dende hai anos no Pacto de Estado. Galicia tamén exixe, unha vez máis, o reforzo dos xulgados específicos de violencia de xénero, sen que sexa, en ningún caso, a costa dos de instrución, xa que o aumento de denuncias require dun esforzo cada vez maior, pero, por suposto, tamén require de máis recursos. E Galicia tamén exixe máis presencia policial nas rúas para disuadir aos potenciais agresores e para ofrecer unha maior seguridade. Isto é imprescindible en zonas da nosa comunidade, onde a media é de un axente por cada 60 víctimas. En resumo, exiximos máis medios e máis recursos, algo que parece especialmente complicado cando non hai, nin se lle esperan, orzamentos xerais do Estado. Pero algo que é imprescindible nun momento no que, por desgracia, está en cuestión máis que nunca a protección que reciben todas as vítimas. Como comprenderán, falando hoxe de violencia de xénero, non podo pasar por alto en ningún caso os reiterados fallos que está rexistrando o sistema Cometa. Unha cuestión grave non, gravísima. Unha cuestión que pon en risco e pon en perigo a milleiros de mulleres e que merecen que se depuren canto antes responsabilidades. Desde Galicia seguiremos reclamando medidas urxentes e que se nos informe en cada momento do alcance e do contido que tiveron todos estes fallos na nosa comunidade galega. Señorías, xa remato. A loita contra a violencia de xénero é unha cuestión que nos compete a todas, pero tamén a todos. E nesta cuestión non chega con non ser parte do problema, senón que debemos ser todos parte da solución. Hoxe, máis que nunca, debemos lembrar que a violencia de xénero non é un problema privado. É unha ferida social que nos doe a todos. Non chega con condenala, non chega, senón que debemos comprometernos efectivamente con erradicala. Cada xesto conta. Educar no respeto, escoitar sen xulgar, denunciar sen medo e acompañar sen dubidar. Construir unha sociedade libre de violencia é tarefa de todas e de todos. Institucións, familias, escolas, os distintos medios de comunicación, pero, por suposto, tamén é responsabilidade de cada cidadán de Galicia. Só xuntos poderemos romper o silencio e construir un futuro donde ningunha muller tema nunca pola súa vida, onde ningunha persoa sexa víctima polo seu xénero.
que este compromiso non remate nunca neste 25 de novembro, que sexa o principio dun cambio profundo, sostido, pero sobre todo dun cambio colectivo. Porque unha sociedade que protexe, que respeta e que valora a vida das mulleres é unha sociedade verdadeiramente xusta e, sobre todo, é unha sociedade humana. Máis nada e moitas gracias. Gracias. Rolda dos grupos parlamentarios. Grupo Parlamentario Socialista, señora Castro. Dez. Avísote cando falte un minuto. Grazas, presidente. Bo día a todos e a todas e bo día, conselleira. Bueno, hoxe antes de iniciar, antes de falar de todos esos temas que tocou vostede na súa comparecencia, quería facer unha breve referencia á conmemoración a que asistimos o pasado venres que facían 30 anos da firma e da conferencia de Beijing. Non? Quería facer unha mención porque a verdade para min foi unha verdadeira honra formar parte dese momento da historia dese Parlamento e un prazer escoitar esas mulleres. Unhas mulleres que creo que a todos e todas as que estábamos ali nos deron unha lección de feminismo. Unhas mulleres que hai 30 anos tiñan claro que fora das diferenzas ideolóxicas que tiñan unha prioridade, que era abrir portas para que as mulleres ocuparan no Parlamento o lugar que lles correspondía, no Parlamento e na sociedade. Unhas mulleres das que moito temos que avanzar. E vostede, cun precedente como de Manuela López Besteiro, ten un plus de responsabilidade, porque a verdade é que deunos unha gran lección de feminismo, ela tamén co seu discurso. Eu pensaba cando a escoitaba, gustaríame metela nun paquete, mandala para Madrid e que aprenderan algo dela os seus xefes de Madrid, non? E máis cando vimos o que aconteceu onte, non? Que por culpa das políticas de Feijóo, do boicot de Feijóo, pois por primeira vez se rompeu o consenso na FEM, por primeira vez se rompeu un consenso que levábamos 45 anos de democracia, todos unidos en torno a un manifesto que condenaba a violencia de xénero, e non puido ser esta vez. Polo tanto, moito temos que aprender desas mulleres de hai 30 anos. Falando xa do tema da súa comparecencia especificamente, eu tamén quero aproveitar a miña intervención para lembrarme aquí de todas esas mulleres asasinadas este ano, non só en Galicia, senón tamén no resto de España. As últimas foi onte 2 mulleres asesinadas en España. Falaba vostede da sensibilización e da prevención, esencial para que a xuventude, para que toda a sociedade tome consciencia da discriminación estrutural que sufrimos as mulleres e da violencia de xénero, que é unha consecuencia desa discriminación. E poñía vostede o foco agora na sensibilización e na prevención como algo importante. Hai que insistirlle en que o Consello de Contas tiroulle das orellas este verán polo decrecemento paulatino dende o ano 2018 dos fondos destinados á prevención e á sensibilizacións. Son necesarios plans estratégicos de prevención, señora conselleira, non basta con actuacións puntuais. E eu aquí quero insistir moito. Para nós os socialistas, e o digo repetidamente, o máis importante e esencial, o instrumento esencial da prevención é a educación. Unha educación afectivo-sexual. E teño un déjà vu porque xa falei disto o 25 de novembro do ano pasado e aprobamos no Parlamento por unanimidade unha iniciativa que despois a Xunta non implementou. Porque creemos que é a mellor arma, é o mellor instrumento para a prevención, a educación. Unha educación afectivo-sexual integral, feminista e baseada no respeto, para que todo o noso alumnado poda ter ferramentas necesarias para construir relacións libres, igualitarias e sanas. E creo que é central, e ten que ser central no sistema educativo, non algo secundario que responda a cursos ou a xornadas puntuais. Creo que é fundamental, urxente, falaba vostede dos datos do UNICEF, coñecemos os datos en relación á pornografía, á violencia machista nas redes, e temos a obriga política, social e ética
política de garantir que a mocidade reciba unha información rigorosa, adaptada á súa idade e que lles permita desenvolver pensamento crítico, capacidade de expresión emocional e criterios autónomos e instrumentos para loitar contra a información que recibe nas redes, porque non podemos negar estes riscos asociados aos teléfonos móviles, asociados ás TIC, que dende moi pequenos non imos a prohibir o acceso á tecnoloxía dos nosos nenos e nenas, pero sabemos que dende pequenos acceden a contidos violentos, sexistas, pornográficos, onde se construen sexualidades totalmente distorsionadas e se crean expectativas irreais, e iso é o xerme da futura violencia de xénero de que se permaneza no tempo, non? E polo tanto eu insisto na urxencia. É necesario un pacto social que implique as familias, as AMPAs, a escola pública e sobre todo a comunidade educativa. Un programa de educación sexual integral coa orientación da UNESCO dende os 5 ata os 18 anos que transforme a mentalidade e que loite contra esa violencia estrutural, esa desigualdade estrutural que está inmersa na nosa sociedade. Creo que non podemos obviar este tema, nin podemos obviar, como había outra enquisa que saía hai uns días, a presencia das páxinas de prostitución .0 en España, que era un dos principais países, páxinas como OnlyFans que axudan as nenos a normalizar cousas como a trata ou a prostitución. Temos que loitar contra iso, temos a responsabilidade política de facelo. E falaba vostede na súa intervención de asistencia dos centros de información á muller, e eu insisto na precariedade estrutural que teñen estes centros, que foron concebidos por unha finalidade de garantir dereitos, de acompañar, de protexer, incluso foron concebidos como para levar a cabo, desenvolver nos seus territorios programas de sensibilización, de apoio ao asociacionismo, de dinamización comunitaria en prol de igualdade, e que ao final, por falta de recursos durante todo este tempo que están a facer casi funcións administrativas de xestión de axudas económicas ás víctimas e de escoita, non? E non poden desenvolver por falta de persoal pois todas esas funcións para que foron concebidos, porque falaba vostede de 84 CIMs, pero temos 313 concellos en Galicia. Moitos concellos están todavía sen ese servizo. Eso que crea? Pois crea mulleres de primeira, mulleres de segunda, sociedades de primeira, sociedades de segunda, según o lugar onde un viva. E agora anuncia eses 3 CIM móviles que levan 3 anos, eses CIM móviles que levan 3 anos anunciando que os van a desenvolver, pero esa non é a solución. Insistimos, a solución é modificar o decreto 130/2016 para incorporar a figura da xente de igualdade, regular con criterios obxectivos cantas profesionais deben formar parte de cada CIM según determinados criterios de poboación, entre outros, garantir unha información mínima de 500 horas de formación ao persoal do CIM e tamén asegurar que ningunha muller ten un CIM máis lonxe de 15 kilómetros do seu domicilio. Falaba das casas de acollida tamén. Non sei como van a implementar esta rede, se reduciron o orzamento a 149.000 euros o ano, non? Esa casa para víctimas con adiccións, ese proxecto que anunciou 3 veces Rueda en Porriño e que finalmente quedou en nada, foi unha xestión desastrosa, e ten que recoñecelo, tanto por parte da Alcaldía de Porriño como por parte da Xunta de Galicia, pero agora esperemos que ese centro, como vostede anunciou, sexa realidade no ano 2016, porque é fundamental. Un informe da UNAD di que 80% das mulleres drogodependentes sufren violencia de xénero, unha vulnerabilidade múltiple teñen estas mulleres. E tamén quero facer referencias á Casa de Acollida en Pontevedra, porque eu levei unha moción ao pleno cando aínda era concelleira hai 2 anos, aprobouse por unanimidade e non sei en que punto está, se por mor de falta por desidia do Concello, por desidia da Xunta, pero 2 anos despois en Pontevedra non temos casa de acollida para mulleres víctimas. É unha necesidade tamén no noso territorio. Os puntos de encontro, outro recurso fundamental para protexer non só as menores, senón tamén para protexer as mulleres con orden de afastamento. Nas 7 grandes cidades puntos de encontro dende o ano 2001 que se constituíron os primeiros. Só foron capaces de implementar durante todo este tempo en Ribeira. Agora anuncian 3 para o ano que ven. Hai moitas zonas de sombra todavía que están a producir unhas desigualdades terribles en moitas familias. Por exemplo, na miña provincia, toda a zona do Salnés ou toda a zona do Morrazo carecen de puntos de encontro que é un recurso esencial para familias con un alto nivel de conflictividade. E falábamos tamén do necesario que é que todos
todos eses fondos que chegan do Estado, todos eses fondos que se destinan a violencia de xénero sexan ben xestionados. E para iso fai falla persoal suficiente. E non o digo eu, tamén o di o Consello de Contas, que di que dende o 2018 se incrementou progresivamente os fondos destinados á loita contra a violencia de xénero, pero se reduciu o persoal desta Dirección Xeral. Cal é a consecuencia? Que únicamente se están adicando 97% destes fondos a xestionar esas axudas económicas, porque é o máis rápido a nivel administrativo. Simplemente se ven se as persoas en régimen de concurrencia non competitiva cumpren os requisitos e se dan as axudas. Non existe ningunha avaliación da eficacia das mesmas, nin o seu impacto social, que sería necesario, porque estamos a falar de diñeiro público que se destina a unha finalidade. É necesario ver se está a cumprir esa finalidade, non? E despois, en relación tamén ás axudas, quería eu e despois tamén os programas específicos de sensibilización, que ao final se teñen que derivar vía convenio a terceiros axentes, porque non existe persoal para poder xestionalos dende a Dirección Xeral. Falo tamén das axudas específicas para vítimas de violencia sexual. Vostede dicía que non se podían dar esas axudas porque non existía un criterio unitario. Eu creo que sí que se podían dar, pero agora xa existe ese criterio unitario dende onte, que se aprobou unha conferencia sectorial. Polo tanto, espero que dean vostedes esas axudas, tanto das de 2025 que están pendentes, como as que teñen previstas para 2026 a partir de xaneiro. Quería rematar falando da violencia sexual, non? Porque non se pode falar de violencias de xénero sin falar de violencia sexual. É hora, señora conselleira, de abolir a prostitución. É prioritario na xenda política. Temos a obriga de poñernos de acordo nisto. Vostedes e nós, que somos os partidos que tivemos sempre históricamente xestión e que tivemos capacidade de goberno. Temos a obriga de poñernos de acordo, porque unha sociedade que se di respetuosa cos dereitos humanos non pode consentir a compra de seres humanos en ningún caso, nin para comprar os seus ventres, nin para vender os seus órganos, nin para que os corpos das mulleres sexan explotados. Porque o feminismo ou é abolicionista ou non é feminismo, porque ninguén que se diga protector e defensor dos dereitos das mulleres pode consentir que os corpos das mulleres se mercantilicen. Polo tanto, señora conselleira, creo que temos que estar xuntos nesta loita, porque estamos a falar dunha cuestión non ideolóxica, senón de dereitos humanos. E isto pasa por tres focos. O primeiro, unha regulación punitiva. Falaba vostede da lei de trata. A lei de trata é unha lei punitiva que condene tanto os proxenetas, que condene tanto as persoas que demandan a prostitución, ou mellor dito, a eses homes que se aproveitan de mulleres vulnerables para a cambio de diñeiro ter sexo con elas, e que tamén condene as tercerías locativas. Temos que levar a cabo unha campaña implacable de sensibilización a nosa sociedade sobre o que hai detrás da prostitución, e temos que apoiar e respaldar despois de forma social, asistencial e xurídica a todas esas mulleres víctimas do sistema prostitucional. Polo tanto, sei que hai cousas destas que dicen que están fora das súas competencias, como é a legislación, pero vostede ten que declararse abolicionista como conselleira de Igualdade, porque é a única forma de defender os dereitos das mulleres, e temos que poñer isto no foco, remato, presidente, da nosa prioridade política, e ten que aprobar ese segundo plan galego contra a trata, incrementando o orzamento e asesorándose coas asociacións, e levar un estudio riguroso da realidade galega da trata e da prostitución para poder tomar medidas de alcance real. Non seremos unha democracia plena mentras existan mulleres que estean a ser todos os días explotadas. Gracias. Nada máis e gracias. Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, señora Presas. Grazas, presidente. Bo día a todas e a todos. Bo día, señora conselleira. Efectivamente, ás portas xa deste 25 de novembro de 2025, desde o BNG pensamos que fronte ás posicións machistas e reaccionarias de cuestionamento da violencia machista, de banalización, insistimos en que é necesario remarcar que a violencia machista non só existe, senón que é o principal problema que temos as mulleres nas nosas vidas. Un machismo que quero recordar que xa matou desde que hai estatísticas oficiais máis
máis de 60 mulleres en Galiza desde o ano 2008 e que condiciona, polo tanto, a vida de todas nós. Hoxe non podemos comezar de outra maneira que recordando que o machismo matou en Galiza neste 2025 a Josefa, veciña de Viana do Bolo, a Maritza, veciña da Coruña, pero que tamén o machismo estivo detrás do asasinato de Marisol, veciña de Moraña, atopada calcinada en compañía da súa exparella, condenada por maltrato, que tiña que estar no cárcere, e tamén detrás está o machismo da perda de Teresa de Jesús, traballadora do SAF do Porriño, asasinada despois de pedir ser apartada do domicilio no que vivía unha situación de acoso. Para todas elas, para as súas familias e amizades, o noso compromiso con seguir facendo o noso deber, que seguir traballando para mellorar o marco de prevención e atención contra a violencia machista ata que todas sexamos libres. En este 2025, no que se cumpren 30 anos da conferencia de Beijing, que quero recordar que foi fundamental para o recoñecemento da violencia contra a muller en todas as súas dimensións e tamén para situar no centro do debate cuestións que lamentablemente hoxe son cuestionadas, criticadas ou incómodas para a dereita, como o aborto ou como o uso do corpo da muller como a arma de violencia en contextos de guerra ou de xenocidio, porque si hai 30 anos Beijing xa incluía esa palabra xenocidio que hoxe tanto molesta. E cúmprense tamén 18 anos da Lei Galega de Violencia Machista, un antes e un despois, efectivamente, no recoñecemento de dereitos e no deseño dun sistema integral de atención que é exemplo no mundo. Polo tanto, este contexto, as portas do 25, este contexto de conmemoración destes dous marcos tan importantes para o BNG, debe levarnos a facer o que toca antes do 25 de novembro para as institucións, que é autoavaliar, examinar que é o que está funcionando e que é o que podemos mellorar. Eu teño que dicirlle, señora conselleira, que o Partido Popular este ano suspende, un ano máis suspende este exame. Galiza aproba porque ten unha sociedade con gran iniciativa sectorial e social e que realmente está comprometida e mobilizada, como veremos no próximo 25 de novembro nas movilizacións sociais, pero o Goberno do Partido Popular suspende. E suspende, señora conselleira, porque seguen sen desenvolver a lei galega en aspectos prioritarios, seguen conformándose con manter o que xa hai e seguen carecendo de máis iniciativa política que opoñerse aos demais. E para proba a súa comparecencia, antes de entrar nas cuestións que competen á Xunta, quería referirme brevemente ao que dixo vostede falsamente respecto á posición política das organizacións que estamos neste Parlamento ante as cuestións do Estado. Nunca o BNG criticou nesta Cámara que vostede pedira ao Estado máis recursos ou corrixir os problemas de Biogen. É máis. Repase vostede, como fixen eu, o diario de sesións do ano pasado. Sabe quen falou aquí dos problemas que estaba tendo Cometa e que lle pediu compromiso á Xunta ademais do Estado? Foi o BNG, non foi vostede. Polo tanto, o BNG vai seguir estando donde estaba, pedindo que se mellore o sistema de Biogen, pedindo que haxa a avaliación psicosocial e se reforce o IMELGA, pedindo máis recursos e pedindo o Estado, o que é deber do Estado e segue sen facer con toda a exixencia, pero tamén a vostedes que en lugar de empregar constantemente os problemas como Ariete, que traballen conxuntamente con nós para conseguir solucións como en algún momento se fixo neste Parlamento. En todo caso, centrándome na súa comparecencia, claro, este ano non pode presumir do aumento do programa 313D de atención ás vítimas de violencia machista porque o recortan no orzamento de 2026. O ano pasado dábanos a cifra do programa, pero que este ano, claro, baixa de 26,5 millóns a 25 e pico. Polo tanto, o obxectivo que facer ese trampantojo que foi a veces o Partido Popular de intentar meter outros programas, entón metemos todo nun batiburrillo de programas de violencia machista. Pero a realidade é que o seu goberno, señora conselleira, vostede recorta no 2026 o programa concreto de atención a vítimas de violencia machista e nos pedimoslle que rectifique, que caian da burra dunha vez e que decidan, por fin, que un de cada 100 euros o 1% do orzamento da Xunta, 140 millóns de euros, debería ir para a violencia machista, porque gastan vostedes menos neste programa hoxe en día que en profesorado de religión. É unha absoluta vergonza para as mulleres deste país. E máis, gastan máis en perdoar os máis ricos o imposto de patrimonio que en todo o programa de violencia machista. Polo tanto, insistiremos niso. En todo caso, non faltou hoxe un remix de promesas. Por iso digo eu que a Xunta non aproba o exame, porque non aproban o exame vostede, xa non vou ir o cumprimento da Lei Galega de Violencia Machista. Imos ver o exame do que vai de legislatura.
Tres exemplos. Comezaron vostedes o ano pasado a súa comparecencia non, senón o señor presidente que falou antes que a vostede, prometéndonos unha lei contra a violencia digital. Nos estábamos estupefactas porque isto que teño aquí é a reforma da Lei Galega de Violencia Machista que se aprobou unanimemente neste Parlamento no ano 2021 para incorporar a violencia digital como unha das formas do uso da violencia machista contra as mulleres. 3 puntos había, basicamente, que vostedes pasaron 4 anos, campañas anecdóticas, educación, 0. Traballo coas plataformas para axudar a eliminar contido, 0. Volveuno repetir vostede aquí. En fin, eu dicíalle que prometían porque saía gratis, pasaron 9 meses desde o anuncio de Rueda ata que colgaron no portal para facer achegas públicas. E agora, aínda ven vostede aquí dicíndonos que non hai un texto definitivo que remitir a este Parlamento. É unha tomadura de pelo. Un ano, e ademais seguimos con esa preocupación, veremos o texto, pero seguimos coa preocupación de que vayan diluir aí a violencia específica contra as mulleres noutras violencias contra outros colectivos para así contribuir a súa disolución nun marco máis amplo e quitar autonomía e protagonismo a unha violencia que é específica. En todo caso, estaremos atentos, pero unha segunda cuestión quería poñer en riba da mesa. As promesas dos CIM, tamén outro clásico do Partido Popular, non? Na campaña electoral prometeron en 2024 eses CIM móviles como gran proposta revolucionaria da anterior conselleira que non durou moito, vostede está durando un pouco máis, pero veremos canto tempo segue con esta responsabilidade. Ben, resultado, pois un clásico do Partido Popular. Nos presentamos preguntas nesta Cámara, estivemos preocupados e preocupadas pedindo colaboración coa FEGAMP, cos concellos, para ver como ia ser ese recurso. E como vai ser ese recurso? Pois como os centros de crise 24 horas. Un negocio para que as empresas privadas multiservizo fagan negocio cos CIM móviles no lugar de facer un sistema público forte e directamente xestionado desde a Xunta de Galiza. Pero hai máis. Novembro de 2024, a Xunta lanzará en 2025 un plan integral para renovar e fortalecer os CIM en Galiza con máis de 6,5 millóns de euros. Ben, pois desde BNG estivemos preocupadas por esta cuestión, presentando preguntas, ninguén sabía onde estaba o plan, que dicía, que ia dicir, non había cadro económico, etcétera. A resposta aínda de finais de agosto deste ano. A Xunta está traballando na diagnose. Está dicindo vostede, señora conselleira, que estiveron un ano para facer unha diagnose de menos de 90 centros de información a muller e que seguen sen concretar cantas partidas económicas adicionais van a haber para isto. Desde logo é unha chapuza. Sabe o que precisan os centros de información a muller deste país? Pois o que reclama a FEGAMP, que haxa un novo marco de financiamento, e o que reclaman o asociacionismo dos CIM, que haxa un novo modelo para a contratación laboral que permita contratar a xornada completa e ampliar os perfis profesionais para así poder axudar realmente as mulleres. Ben, terceiro exemplo que quería poñer en riba da mesa. Todo o que ten coa violencia sexual. Nos insistimos, levan vostedes ano e pico sen impulsar esas axudas de violencia sexual que espero que agora rectifiquen porque non lles deu a gana, porque vostedes tiñan acreditadas as vítimas e tiñan os orzamentos transferidos. Polo tanto, paren de usar as vítimas de violencia sexual como ariete político e fagan o seu traballo. Activen de inmediato esas axudas e aproveiten tamén que estamos no final do ano para aprobar a reversión para o sistema público deses centros de crise opacos sobre o que vostede só deu unha cifra xeral, pero que aínda non remite información a este Parlamento. En conclusión, señora conselleira, vostedes anuncian, mentres non aplican nin sequera a lei galega. A atención psicolóxica, volveu falar dela e unha vez máis dígolle, os datos que deu vostede aquí, 2.000 atendidas, só tomando como referencia os casos activos en Bioxen, implica que non se atende ningún terzo das vítimas de violencia machista. Polo tanto, cumpran a lei, teñen desde hai 18 anos na lei a obrigatoriedade de implantar en atención primaria, e é unha vergonza que o señor Rueda e vostedes voten en contra de contratar 100 psicólogos e psicólogas máis como propón o BNG e fagan promesas baldías. Ainda estamos esperando polos 14 psicólogos que ian contratar e acaban de prometer 21. É unha vergonza, tómense esta cuestión en serio, tómense en serio tamén a prevención. O Consello de Contas desvela como só destinan a prevención
un 3% do orzamento, e o mellor exemplo é o que vostede puxo, o ensino. Os plans proxecta non chegan nin a un terzo da comunidade docente, retiraron vostedes a materia de igualdade e vostedes non aplican educación afectiva e sexual no ámbito do ensino. Polo tanto, facémoslle 3 propostas. Unha é facer un plan afectivo sexual no ensino, a segunda é ese plan de reforzo dos CIM e a terceira que contraten psicólogos e psicólogas para poder desenvolver a Lei Galega de Violencia Machista que leva ese punto de 18 anos nun caixón. Remato xa, señora conselleira, nos insistimos, sensibilización persoal e reforzo do sistema público é algo necesario. As declaracións de intencións están moi ben o 25 de novembro, pero que nos fai avanzar as mulleres e o que fai loitar contra a violencia machista non son as declaracións de intencións, son os recursos, son as medidas e son facer realidade os dereitos que recollen as leis. Nada máis e moitas grazas. Gracias. Antes de continuar co debate, imos saludar aos alumnos e alumnas do Centro Macías o Namorado de Padrón. A verdad que é un bonito nome. Benvidas e benvidos ao Parlamento. Chamas así, Macías, era un trovador, creo que era un trovador de por ali, non? Vale, perfecto. Bueno, pois continuamos con Grupo Parlamentario Popular, a señora Arias. Grazas, presidente. Señorías, bos días. Conselleira, benvida e grazas pola súa comparecencia a petición propia para falar das medidas que ten en marcha a súa consellería a prol da igualdade e contra a violencia de xénero. E facelo nas vísperas do 25N en que se celebra o Día Internacional da Eliminación da Violencia contra as mulleres. Eu quero tamén empezar lembrando a todas esas mulleres vítimas de violencia machista en España no que vai de ano e as dúas galegas, Josefa e Maricha, e o rexeitamento máis absoluto a calquera tipo de violencia contra a muller. E aproveitamos tamén esta data para reivindicar a promoción da igualdade como prevención contra a violencia de xénero e a necesidade de dar o máximo apoio unha vez que a violencia xa se produciu. Por iso, conselleira, eu quero felicitala polos orzamentos para o 2026. En primeiro lugar, porque ter orzamentos é imprescindible para poñer en marcha medidas e tamén porque algo que en Galicia parece normal, sen embargo, no Estado lévase sen facer durante toda a legislatura. Unha legalidade que atenta contra a propia Constitución, pero que ten tamén graves consecuencias para a loita contra a violencia de xénero, para as vítimas de violencia de xénero. Unhos orzamentos en Galicia que son os primeiros sen os fondos de recuperación e resiliencia, unha merma que a Xunta pon con fondos propios, suple con fondos propios, como é o caso dos orzamentos para a loita contra a violencia de xénero, no que se incrementaron un 2,4% con fondos propios. En total, de toda a área da igualdade e a loita contra a violencia de xénero conta con 53 millóns de euros. Un orzamento que permite que Galicia continúe sendo pioneira en recursos e tamén en legislación. Como exemplos dese liderado, podemos falar da Lei de Prevención e Tratamento Integral de Violencia de Xénero, a Lei de Igualdade de Galicia dende o 2023 reformada ou o recoñecemento da violencia vicaria, sexual ou vítimas de trata como violencia de xénero en Galicia dende o ano 21. En este momento seguimos no liderado, estándose a tramitar a Lei de Acoso e Violencia Sexual, a primeira que hai en España. Galicia é un referente a nivel estatal e vímolo sendo dende hai moitos anos. Marcamos o camiño a outras comunidades tendo dende o ano 94 a Comisión Non Permanente de Igualdade neste Parlamento, a primeira tamén dun Parlamento español. E fomos a única comunidade, como se recoñeceu aquí, se falou aquí xa, presente na Conferencia de Beijing hai 30 anos. Miren,
era algo tan revolucionario, e aproveito para saudar os alumnos que hoxe nos acompañan, aquelo era tan revolucionario que as parlamentarias de Galicia foran a Berín que tuveron que facelo como nunha ONG, porque non había un sitio para os parlamentos ali. E unha vez que viñeron aquí, fomos tamén o primeiro parlamento en recoñecer e en aprobar o que se acordara en Berín. Eu quero felicitar pola celebración o pasada semana do acto que recoñecía a estas mulleres e tamén a eses homes que desde Galicia decidiron que fóramos a Berín e estivéramos presentes nalgo tan importante. E así seguimos sendo pioneiros e avanzando xuntas e xuntos moitos anos neste Parlamento, ata que no ano 23, a víspera das eleccións autonómicas, Bloque e Partido Socialista non aprobaron a Lei de Igualdade, non na apoiaron. E, lamentablemente, a partir dese momento, a unanimidade neste Parlamento cada vez foi máis difícil. Ata o punto, conselleira, que na reactivación da Comisión para esta legislatura da Lei de Igualdade, o BNG costoulle montes e moreas aprobar un plan de traballo consensuado por todos os grupos políticos, transaccionado por todos os grupos políticos. Costoulle montes e moreas, a pesar de que dende o Partido Popular aprobábamos e admitimos todo o seu obxecto e todas as comparecencias que propoñían. Quero aproveitar esta intervención para pedir unha vez máis a volta ao consenso nalgo tan importante para toda a sociedade como é a igualdade. En as vésperas deste 25N, irremediablemente temos que referirnos a un escándalo sen precedentes no que ten que ver coa protección das vítimas. O pasado setembro, a memoria da actividade da Fiscalía Xeral do Estado alertaba de fallos graves nas pulseiras antimaltrato. Pulseiras que logo soupemos que se tiñan comprado en AliExpress e que, además de ter deixado físicamente indefensas as vítimas, poñendo mesmo en perigo as súas vidas, tamén as deixaron xudicialmente o tratarse de o terse perdido probas. Daquela, o Goberno do Estado primeiro negouno, logo matizouno e finalmente deulle carpetazo sen que ninguén asumise responsabilidades. A Xunta pediu dende o primeiro momento explicación sobre estes fallos e as súas consecuencias en Galicia, pero aínda non temos resposta. E antes de que a tuvésemos, menos de 2 meses despois de eses primeira alerta, a semana pasada as pulseiras volveron a fallar. E pasou precisamente o mesmo día en que o Ministerio do Interior poñía en marcha unha campaña para, según eles, desmontar os bulos de comunidades como Galicia, que vimos alertando dos fallos no sistema Bioxen e que pedimos que se corrixen. E falaban de bulos no mesmo día en que se estaba producindo un novo fallo. E eu digo, que decía o Bloque Nacionalista Galego? Pois ben, o Bloque Nacionalista Galego, como sempre, susurrando, pedindo responsabilidades polo baixiño para que Sánchez non se enfade. Imagínanse vostedes que estaría dicindo o Bloque Nacionalista Galego e o Partido Socialista se quen puxera en peligro certo as mulleres vítimas de violencia de xénero foran a Xunta? Ai, tan mansos en Madrid e tan bravos en Galicia. Pero miren, cada día que Ana Redondo siga no Ministerio e Sánchez na Moncloa será un día perdido para a loita contra a violencia de xénero e o Bloque Nacionalista Galego será cómplice. A situación é tan alarmante que a propia Comisión Europea está investigando de modo propio os fallos das pulseiras antimaltrato. E xa non é o PP quen pide a dimisión de Ana Redondo, que tamén son as propias vítimas. Dixo na rúa María Martínez Romero, presidenta de la Asociación Bolaera: es usted una cómplice, señora Redondo, de los asesinos y maltratadores. A voceira da Fundación Mujeres Supervivientes de Violencia de Género decía: lo que está pasando es que muchas
muchas mujeres no confían en las pulseras. E Gregorio Gómez, secretario e voceiro da Asociación Alma, que atende a máis de 900 mulleres ao ano, fala de chapuza. Todos escandalizados. Todos, menos o Bloque Nacionalista Galego, que solo se escandaliza polo baixiño, porque sempre que ten que elixir entre Sánchez e calquera cousa, elixe a Sánchez, tamén no feminismo. Pero das pulseras é só un caso máis dun goberno que se dicía feminista, o máis feminista da historia en Madrid, e que foi o máis daño lle fixo ás mulleres, empezando coa lei do solo sí e sí, que deixou na rúa a 127 maltratadores e delincuentes sexuais e a 1.233 se lle reduciron as penas. Unha lei da que o BNG se sente orgullosísimo de ter aprobado. Mire, outro caso no que se sentiron as mulleres maltratadas polo Goberno de Madrid é a lei de paridade ou as novas trabas para as sustitucións nas baixas por maternidade. E podería seguir, en definitiva, así durante horas, pero bástenos con decir que estamos a falar do goberno da supremacía moral que en público reivindicaba a abolición da prostitución e que en privado usaba cartos de todos os españoles para favores sexuais. Señora Castro, pero de verdad usted ven a decir aquí esas cousas cando sabemos o que falaban os do Peijó, cando logo chegaron a cargos, cando Coldo e Ábalos se recordan. Te tengo preparada una, la Ariana, está bien, está reciente, está perfecta. No lo sé, la Carlota se enrolla que te cagas. Pues la que tú quieras, o Ariana y Carlota y a tomar por culo. Eso era o que falaba un ministro. Era respeto ás mulleres, un ministro socialista, e vostede ven hoxe aquí a pedir, que, señora Castro? A pedir unha lei de trata que vostedes teñen pendentes desde o ano 17 ou calan cando ven que a unidade de policía escrita non é capaz de ter en Galicia os 200 axentes que lle faltan e, sin embargo, a Cataluña se lle van dar 25.000 en 2030, vostedes calan e o Bloque Nacionalista tamén calan. E falaban aquí dos CINs móviles. Miren, vostedes querían os CINs móviles, querían os CINs na rural. Nos poñemos CINs no rural, CINs nas universidades, pero agora resulta que estamos a falar de que se privatizan, señores do Bloque. Miren, o seu problema coas privatizacións é que vostedes practican a disonancia cognitiva expresiva. É dicir, que están pensando nunha cousa, creen nunha cousa, pero dicen a contraria. Porque se alguén é aquí líder en privatización, esos son os do Bloque. Miren, todas as residencias da Deputación de Lugo, Bloque Partido Socialista, as residencias dos municipios donde goberna o Bloque, como Mazaricos, o SAF de preto do 70% dos concellos do Bloque Partido Socialista. Fixéronlo en Santiago tamén, con Eulen, por certo, para a participación e dinamización social de familia e da infancia, ou por falar da miña provincia, na capitalidade das escolas infantís Luís Sotomenor e María Bonenburgo. E así podería estar falando. Xa está ben, deixen de culpar os demais do que fan vostedes. E respecto á atención psicolóxica ás víctimas, vostedes sabe moi ben, señora Presas, que Galicia conta cun dos servicios de tratamento psicolóxico ás vítimas máis completos de España. E como xa non me queda máis tempo, seguiremos falando na seguinte quenda de todas as medidas que está poñendo en marcha a Xunta de Galicia a prol da igualdade e contra a violencia de xénero. Gracias. Réplica, conselleira de Política Social e Igualdade. Gracias, presidente. Aproveito tamén a ocasión para saludar hoxe a todos os alumnos e alumnas do Centro Macías o Namorado de Padrón. Miren, señorías, en materia de violencia de xénero, ninguén pode
e ninguén debe ponerse medallas. Mire, señora Castro, vostede falaba hoxe dos CIMs móviles. Por suposto que os CIMs móviles non son ningunha solución, pero son un recurso máis. Un recurso máis que a Xunta de Galicia vai a poñer a disposición de todas as mulleres, de todos os alumnos, de todas as alumnas nos 7 campus universitarios galegos e, por suposto, tamén é un recurso máis de atención e de asesoramento a todas as mulleres que se vai a poñer en marcha nos distintos concellos do rural. Mire, vostede tamén facía hoxe alusión a esa casa de acollida en Pontevedra. Os técnicos da Xunta de Galicia se reuniron cos técnicos do Concello de Pontevedra e aínda a día de hoxe estamos esperando unha resposta. A Xunta de Galicia mostrou a total colaboración co Concello de Pontevedra para poñer en marcha esa casa de acollida e aínda seguimos esperando. Pero mire, sinceramente non creo que o Partido Socialista nestos momentos este en condicións de vir aquí a darlle leccións de igualdade a Xunta de Galicia, porque nestes momentos o Partido Socialista é un partido que pasará á historia de España por aprobar a lei máis prexudicial para todas as vítimas de violencia de xénero. Con esa lei do solo si é si, con esa lei que deixou fora a máis de 1.200 agresores sexuais que viron reducida a súa pena grazas a esa lei aprobado polo señor Pedro Sánchez e que máis de un centenar de agresores sexuais saíron da cárcere antes do seu momento. Polo tanto, é unha norma prexudicial para todas as mulleres, é unha norma prexudicial para todas as vítimas, é unha norma que contou unha vez máis co beneplácito e co voto afirmativo do Bloque Nacionalista Galego socio sumiso do señor Pedro Sánchez. Pero o Partido Socialista é un partido que tamén vai a pasar á historia polos múltiples fallos das pulseiras antimaltrato a todas as mulleres vítimas. Uns fallos que mesmo a semana pasada provocaron que todas as vítimas estiveran desprotegidas durante máis de 12 horas. Milleiros de mulleres en España que en lugar de sentirse protegidas vían como nas pantallas dos seus dispositivos saía a mensaxe de comunicación non dispoñible. Señoras diputadas do Partido Socialista, isto é algo inadmisible e, polo tanto, non é certo que sexan casos illados como sostén o Ministerio de Igualdade e como nos quere vender o goberno do señor Pedro Sánchez, senón que son feitos sen precedentes, feitos gravísimos que merecen que se depuren canto antes responsabilidades e que a ministra de Igualdade dimita. Dimita, señores diputados. Miren, falan vostedes tamén de continuar ampliando recursos, de poñer en marcha novas medidas, de poñer en marcha máis programas, pero se o Ministerio de Igualdade vende reducir en 2,4 millóns de euros esas órdenes, ese financiamento que lle daba a Xunta de Galicia para poñer en marcha programas na nosa comunidade, programas de conciliación que se poñen en marcha nos períodos non lectivos, cando os nenos, cando as nenas están en vacacións escolares e os pais e as nais temos que seguir traballando e a Xunta de Galicia vende suplir esa falta de financiamento con 2,4 millóns de euros. Señora diputada, mire, a verdade é que entendo que o Partido Socialista non está en condicións de dar clases de igualdade nestos momentos, pero a verdade é que o Bloque Nacionalista Galego tampouco está en moitas condicións de dar clases acerca de igualdade. Mire, di a señora Presas que a Xunta de Galicia carece de iniciativa. Pero si vamos a poñer en marcha esos 4 CIMs móviles antes de que remate este ano 2025 para chegar novos recursos ao rural e a todos os campos universitarios de Galicia, aos 7 campos universitarios para darlle información de calidade a todas as mulleres e para previr que sexan vítimas de violencia machista. Pero se acabo de anunciar, señora Presas, que vamos a poñer en marcha aquí en Santiago unha nova casa de acollida para vítimas con adiccións e que o vamos a facer da man de Proxecto OVE, que son os que máis saben deste tema, que son os que levan anos traballando en prevención e en apoio a todas as persoas que padecen algún tipo de drogadicción. Pero se acabamos de anunciar que vamos a traer ao Parlamento de Galicia esa nova lei de violencia digital, que é a primeira a nivel nacional.
Pero que lles molesta tanto, señora Presas? Que a Xunta de Galicia poña en marcha novos recursos a disposición de todas as mulleres e de todas as vítimas da nosa comunidade? Ou ven vostede aquí hoxe tamén a traer de novo os seus mantras do BNG? Fan negocio coa vellez, agora facemos negocio cas mulleres. Non están vostedes en condición de decir quen fai negocio coas mulleres, señora Presas, que son socios fieis dos das saunas, dos prostíbulos, de Ábalos, do Tito Berni. Non están en condición, señora Presas, de vir aquí a dar leccións de nada. De nada. E mire, falan vostedes de privatización do negocio da vellez, do negocio coas mulleres, pero se a señora Sogoretti San Martín privatiza recursos públicos como é o servicio de axuda no fogar. Non sei de que se asusta tanto, señora Rodil. Privatizou o servicio de axuda no fogar no Concello de Santiago de Compostela dándolle a unha empresa privada. Co cal non veñan vostedes aquí a dar clases de privatización porque o Bloque Nacionalista Galego e o Partido Socialista deso sabe moito. Moito. Miren, señorías, teñan moi claro que o que nunca vai a facer o Goberno galego será revictimizar as vítimas de violencia de xénero, nin abrir novas feridas, nin abandonar a estas mulleres á súa sorte. Senón que nos últimos anos hai que decir con moito orgullo e respeto que consolidamos un sistema de atención e de prevención da violencia de xénero e que estamos nestes momentos reforzando e ampliando. Estamos potenciando esas casas de acollida da que vostedes facían referencia, ampliando a rede con esa nova casa en Santiago de Compostela, dotando as casas de acollida de máis servicios, pero sobre todo creando programas específicos para as vítimas, para os seus fillos e para todas as súas familias. Vamos a seguir traballando, aprobando esa nova lei de violencia digital para tallar esa violencia que se estende cada vez máis e cada día a través das redes e a través das pantallas e dos distintos dispositivos móviles. Vamos a poñer en marcha esos 4 CIMs móviles que van a levar información, asesoramento aos concellos do rural e aos campus universitarios, pero, por suposto, vamos a seguir reclamando, aínda que vostedes non lles guste e non o queiran oír, o que Galicia merece, pero sobre todo o que todas as vítimas merecen e necesitan, nada máis nin nada menos. Gracias. Ronda especial de declaracións, Grupo Parlamentario Socialista, señora Castro. Grazas, presidente. Bueno, eu na miña primeira intervención quixen ser constructiva e propositiva, pero xa se ve que isto é imposible, non? Que ao final, aínda que estemos a falar dun tema tan serio como é a violencia de xénero, prioriza o barro antes que a responsabilidade. E, señora Arias, vostede falaba de consenso e poñía en valor o consenso daquelas mulleres. O gallá tivera vostede a mesma vontade, o mesmo compromiso feminista que tiveron as súas antecesoras do Partido Popular na época de Fraga. Como mudou o Partido Popular nos últimos anos por culpa da influencia da ultradereita? Como mudou? E o vemos en Madrid. E o claro exemplo foi a actitude de Feijóo boicoteando ese acordo da FEM. É un acordo, ademais, unha proposta de manifesto da FEM elaborada por a alcaldesa de Alcorcón, a presidenta da FEM do Partido Popular e a vicepresidenta nosa alcaldesa de Coruña, Inés Rei, e que o Partido Popular boicoteou por primeira vez en toda a historia da FEM. Esa é a voluntade de consenso da que fala vostede. E, señora Arias, eu quería preguntarlle unha cousa, de verdad, teño unha dúbida e teño unha curiosidade tremenda. De onde se informa vostede para facer as súas intervencións? Vostede se informa no Instagram de Vito Quiles?
no Instagram de Bendodo, porque eu, a verdade, falaba vostede de pulseras de AliExpress, cando foi o bulo que se desmentiu, quedou claro que tanto as pulseiras que eran de AliExpress, como que morrera unha muller en Mallorca que tiña unha pulseira, era un bulo promovido pola ultradereita de Vox, por Vito Quiles. Polo tanto, vostedes traen información para as súas intervencións de Vito Quiles. Realmente, o que é de AliExpress son os seus discursos. Eso sí que son cutres e de AliExpress. Os seus discursos. E vostede é moi impresentable, ademais, o que dixo cuestionando o meu compromiso abolicionista. Eu sou abolicionista, eu creo que a única vía para acabar coa explotación das mulleres é a prostitución. E condeno, e repito novamente, porque xa dixen nesta Cámara, pero voulle dicir firmemente e novamente. Condeno porque me parece impresentable calquera conducta que vaya en contra da liberdade sexual das mulleres. Calquera conducta, calquera manifestación que cosifique as mulleres. A condeno. E condeno esas conductas veñan de onde veñan. Dame igual. E vostede pode decir o mesmo. Pode decir o mesmo cando vostedes taparon unha denuncia por agresión sexual durante meses, cando vostedes despediron un presunto agresor sexual cun acto de despedida, blanqueando esta conducta con palmadiñas no ombro, señora conselleira, señora Arias. Poden decir o mismo. Poden decir o mismo cando se puso foco na víctimas e se cuestionou a súa denuncia. Cando saiu o nome da víctima uns minutos despois de que fixera pública a dimisión. Poden decir o mismo, porque a toda agora eu non vin a ningunha muller do Partido Popular condenar estes feitos. Eu condeno todas as manifestacións machistas, todas as manifestacións que cosifiquen as mulleres, porque danme realmente repugnancia. Veñan de onde veñan, danme absolutamente igual. Polo tanto, espero que vostedes poidan dicir o mesmo. E por outra banda, é moi irresponsable tamén poñer en cuestión un sistema como Biogen, que protege a 6.161 mulleres en Galicia. Conselleira, aparte vostede fala de que faltan complementos ou ítems no Biogen cando se aprobaron por unanimidade o novo Biogen 2, aprobouse, se introduciron estes novos ítems no novo Pacto de Estado que aprobouse por unanimidade tamén co voto do Partido Popular, e que duplica os ítems anteriores, polo tanto dá unha protección reforzada a esas mulleres. As mulleres que teñen ese sistema de protección do sistema Cometa, que son ao redor de 80 mulleres en Galicia, tamén temos que transmitirlle unha mensaxe de que están seguras, porque eu non sei se aquí a xente sabe como funciona ese sistema, pero ese sistema está vinculado a un axente das Forzas e Corpos de Seguridade que está permanentemente en contacto telefónicamente coa víctima. Por que non podemos deixar que a tecnoloxía faga todo, porque podemos estar condicionados a un fallo, algún fallo, e o sistema Cometa tivo fallos antes de 2018 tamén, cando gobernaba Mariano Rajoy, porque hoxe o vivimos aquí, no noso hemiciclo, o fallo informático que provocou que non se contabilizara o tempo nas nosas primeiras intervencións. Polo tanto, existe un membro das Forzas e Corpos de Seguridade detrás, en contacto permanente coas víctimas, que dende aquí quero agradecer a gran labor que fan, porque están as 24 horas dos días, os 365 días a semana protexendo a esas mulleres. Polo tanto, o sistema protexe as mulleres. É un mensaxe responsable, é o mensaxe que hai que transmitir en vez de facer política. Quero dicir tamén, e por último, porque non me vai dar tempo de falar de outras cuestiones que quería falar, porque vostedes sempre nos levan o mesmo, que eu, como socialista, sempre vou a estar en relación aos temas de igualdade coa cabeza ben alta. Sempre vou a estar porque pertenzo a un partido que, cando gobernou, produciu os únicos avances en igualdade e os únicos avances para os dereitos das mulleres. Porque todas as leis aprobadas neste país durante a democracia que supuxeron avances para os dereitos das mulleres, en xeral tamén da cidadanía, pero sobre todo das mulleres, foron aprobadas en gobernos socialistas. Incluso esa lei de 2007, incluso esa lei de 2007 de violencia de xénero de Galicia, pioneira na que hubo unanimidade desta Cámara, foi durante o goberno de Emilio Pérez Touriño. Polo tanto, seguirei moi orgullosa. E tamén esa lei de garantía da liberdade sexual que se aprobou en España. Esa lei, gracias a cal, temos por eses centros 24 horas en Galicia, eses centros que dan cobertura a todas esas mulleres víctimas de violencia sexual. Polo tanto, deixen xa de demonizar esa lei. Eses centros, esas axudas para víctimas de violencia sexual que espero que vostede implemente. E claro que sou abolicionista, porque creo que a esclavitude das mulleres non se pode tolerar, e vou a insistir. Mire, outro día a súa secretaria de Igualdade da Ejecutiva Nacional do Partido Popular, Silvia Franco, dicía nun debate sobre a abolición: este debate tiene que trascender de ideologías de partido. Dicía exactamente. Non se pode permitir a comercialización das mulleres. É necesario unha lei integral que condene a trata e que condene a prostitución.
Eu comparto isto. Creo que é necesario responsabilidade dos dous grandes partidos e creo que é unha mágoa que todavía non a tiveramos aprobada e creo que ten que salir nesta legislatura, porque son abolicionista e porque condeno calquer tipo de mercantilización dos corpos das mulleres. A vostede ainda non escoitei ningún posicionamento neste sentido. Espero que aproveite a súa comparecencia para facelo. E espero tamén que desenvolvan vostedes con urxencia e aproben ese segundo plan galego contra a trata de mulleres e nenas, porque hai moitas mulleres en Galicia que están a ser esclavizadas todos os días e hai moitas mulleres deseando que rompamos o silencio desta sociedade e deixemos de mirar para outro lado e por fin prestemos axuda. Nada máis e moitas gracias. Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, señora Presas. Xa funciona, non? Vale, perfecto. Viña perdida, por si acaso, que logo líome. Ben, bo día de novo. Mire, señora conselleira, por se tiña aínda a estas alturas algunha dúbida, no BNG danos tanto noxo Tito Berni como nos dá noxo o que intentou facer Gallardón, como nos dá noxo o alcalde de Alpedrete que aínda non dimitiron e que nega a existencia da violencia machista, como nos dá noxo que haxa conselleiros e conselleiras que ampararon durante meses a un presunto delincuente por violencia sexual e que non dixeron nada, entre eles vostede. E mire, saben vostedes, señora García e señora Arias, que dicía o BNG dos fallos cometa? Volvo a dicir, hai un ano nesta Cámara nos pedíamos explicacións e pedíamos compromiso da Xunta polos fallos de cometa. Xa registráramos iniciativas e leváramos esta cuestión ao Congreso e ao Senado. Sorprendentemente, o Partido Popular, gobernando múltiples institucións, non se enterou ata setembro deste ano que coñeceu o informe da Fiscalía. Non se enterou ou non se quixeron enterar, señora conselleira. Esa dúbida quedará sempre enriba da mesa. En todo caso, o Goberno do Estado actuou e está actuando mal nesta cuestión, insistimos, pero o Partido Popular tamén ten moito que remediar e ten moito que aplicarse o conto nesta cuestión. Polo tanto, nós temos claro onde estamos que facendo os nosos deberes, nos fallos de cometa, nos fallos de Viegén, pero tamén nos fallos da Xunta de Galiza, que son moitos e son dos que hoxe debería dar aquí explicacións. E mire, anunciou un recurso máis da rede de acollida. Non anunciou, lamentablemente, que vai facer caso das recomendacións do informe do Consello de Contas que nos din que o único recurso realmente público é o CEMBI e que hai que ir a non descargar competencias no asociacionismo, na privada e nos concellos. En todo caso, benvido ese recurso, pero é que, mire, hai máis de 2 anos que ian ter operativo o recurso do Porriño que agora entendo que van compensar por esta vía, e que tampouco é para presumir estar 2 anos para sacar uns TINs móviles e sacalos privatizados. Sabe, señora García, que non sería necesario eses TIN móviles se vostedes, ao chegar ao goberno, non se tiveran cargado os puntos de igualdade que había funcionando nese momento e que cumplían esa función? Claro. E que así calquera se pon medallas, retraendo agora recursos semellantes aos que había en 2008, así calquera, señora conselleira. En todo caso, iso, desde logo, non dá idea dunha gran velocidade, como outras cuestións que tratou vostede. A loita contra a trata, moi ben, nos fixemos seguimento dese plan, estemos pedindo avaliación que non se trouxa ata que o BNG insistiu, e a estar o novo plan, que, insisto, xa tiña que estar operativo no 2025, este verán con meses de atraso e non está. Non están vostedes para presumir, porque nin desenvolven a Lei Galega de Violencia Machista que teñen 18 anos, nin cumpren as súas promesas. E mire, dá igual o que manipulen. Nunca un goberno do Bloque Nacionalista Galego, nin de Santiago, nin de ningún lado, privatizou un recurso para atender mulleres vítimas de violencia sexual. Teñan un pouco de mesura. Teñan un pouco de mesura. E máis, a violencia sexual é recoñecida como violencia machista neste país desde hai 18 anos, antes que o Estado español, antes que Istambul, precisamente grazas ao impulso do movemento feminista galego e do nacionalismo galego. Polo tanto, o que nos molesta, señora conselleira, é que non cumpran a lei e que baixen os brazos ante a violencia machista. E mire, eu por alusións, non
Teño que aclarar aquí, eu non quería sacar as vergonzas do Partido Popular neste hemiciclo e as vergonzas da Comisión de Igualdade, pero véxame na obriga de facelo. Mire, sabe o que lles pasou ao Partido Popular na Comisión de Igualdade? Pasoulles como onte coas emendas á lei do acompañamento. Claro, non nos lemos ben o regulamento, non sabemos ben como funcionan as dinámicas do Parlamento, chegamos sin os deberes sin facer, por primeira vez en 30 anos de historia desa Comisión de Igualdade non había unha proposta de mínimos para consensuar coa oposición, como sempre se fixo o plan de traballo, e houve que suspendela. E houve que suspendela durante moitos días. O Partido Popular intentou nos convencer de que a democracia era que o Partido Popular escollera que comparecente viña en nome do Bloque Nacionalista Galego. E, ademais, ata o último momento non quixeron ceder para que puderan vir a este Parlamento falar traballadoras dos seus servizos precarizados. Porque a cuestión que, dalle a risa, sí, a cuestión que o BNG quería introducir no plan de traballo é o problema que está habendo de acoso, de precariedade e de violencia machista nos servizos públicos da Xunta, especialmente nos que vostede cuestiona dos que é responsable, os dos ámbitos de cuidados, os dos SAF, centros de menores, etcétera, etcétera. E grazas á insistencia do BNG, que non está aquí para lavarlle a cara a ninguén, nin para discursos fáciles, esas traballadoras van vir a este Parlamento e van dar o seu testemunho. E mire, eu, como fará vostede particularmente e todo o Partido Popular, un clásico destas comparecencias, non que cando non temos turno de réplica difamar, dar leccións, revitimizarse e criminalizar, pois xa lle digo que poden seguir con esa estrategia. A nós entranos por un oído e saenos por outro, porque nada nos distrae do que é importante, que é, primeiro, ninguén nos vai dar leccións de feminismo cando está pactando recortes de dereitos coa dereita máis extrema ou aplicándoos. Ninguén nos vai dar leccións de feminismo mentres neste país aínda non se apoie públicamente a unha muller que denunciou a un home poderoso e que foi filtrado desde o ámbito do Partido Popular e da Xunta o seu nome. Iso xa para comezar. Cando vostedes abandonen esa estrategia arreboladiza, nós estaremos aí facendo o que fixen eu na miña primeira quenda e do que vostede non dixo nada, que son propostas para que as mulleres avancen en dereitos neste país. Nada dixo da proposta de ampliación de psicólogos e psicólogas, nada dixo dun novo plan de financiamento para os centros de información municipal, ni nada fixo vostede mención para esa proposta de incorporar, por fin, a educación afectivo-sexual cun plan orzado e calendarizado o ensino público. Nós temos claro de lado de quen estamos. O Partido Popular non nos vai dar leccións e imos seguir centradas no importante. Todos os días do ano, e moi especialmente o 25 de novembro, que haxa máis recursos públicos neste país, que haxa reforzo de medidas para loitar contra a violencia machista ata que todas sexamos libres. Nada máis e moitas gracias. Gracias. Grupo Parlamentario Popular, señora Arias. Gracias. Señoría, señora Castro, eu non dixen que vostede non fora abolicionista. Dixen que se vostede se queixaba desas cousas tiña que ir a falalas a Madrid. Dixen e sigo dicindo. É máis, digo que tal vez vostede neste momento está no partido equivocado, porque, mire, o que é a igualdade para o PSOE xa o definiu moi ben o señor Ábalos no ano 20 a través das redes. Soy feminista porque soy socialista. O que veu despois xa o sabemos todos. Señora Castro. Señora Castro, se vostede é tan abolicionista ao salir daqui con algún tuit criticando esas declaracións de Ábalos. E, por certo, faga outro tamén pedíndolle perdón ás vítimas dos fallos das pulseiras anti-maltrato, as pulseiras low cost que están costando, que poden chegar a costar vidas. E respecto do BNG, mire, señora Presas, o que pasou na Comisión de Igualdade podenos revisar todos os deputados e toda a población a través da propia comisión, podenno buscar na hemeroteca e eu pídolle que o fagan. E
respecto á igualdade, o que supón a igualdade para o Bloque Nacionalista Galego, pois vámonos referir ás súas propias fontes, porque no Comité Central da UPG a principios de ano falábase de que tiñan que replantexarse as políticas feministas. E no de outubro xa o tiñan claro, e tratábase de impulsar novas e masivas movilizacións sociais a comezar polo próximo 25 de novembro. Porque nos conflitos activas o compromiso e fórxase militancia e organización. Nos conflitos ningún interés por buscar solucións. E no medio de eses dous comités, pois serán do ambiente. Con pasquíns machistas da CIGA contra vostede, conselleira, intentando boicotear actos de muller nos que vostede participa, ou con número 4 das listas do Bloque Nacionalista Galego ás europeas, dicíndolle verdadeiras barbaridades a nosa secretaria xeral. Señora Presas, eso non lle dá noxo? De verdade non lle dá noxo? Porque o Bloque Nacionalista Galego ainda non rexeitou ningún deses actos. E no Partido Popular, mentras, que facemos? Pois miren, no Partido Popular somos bastante máis de traballar, elaborar propostas e aprobar orzamentos para leválos a cabo. Temos moi claro que en materia de violencia de xénero ningún dato poderá ser empregado nunca para presumir ou congratularse, e que queda moito máis por facer do que se leva feito. Pero os galegas e os galegos teñen dereito a saber os recursos, as medidas que a Xunta ten en marcha e que demanda toda a sociedade están dando resultados. Nos últimos anos, a Xunta duplicou os programas de sensibilización e novos recursos para frear a violencia sexual. Así, Galicia é a segunda comunidade coa taxa de violencia de xénero máis baixa de toda España. A cuarta coa menor taxa de delitos sexuais e a cuarta tamén con menores condenados por violencia de xénero. En Galicia decimos sí á promoción da igualdade en todos os seus ámbitos, con un orzamento global de casi 54 millóns de euros. E, ademais, con medidas transversais en todas as consellerías. Lamentablemente, Sánchez, Yolanda Díaz e o BNG din non a igualdade. E meto no mesmo paquete o BNG e o Goberno de Madrid porque, lamentablemente, nunca Ana Pontón foi tan sumisa a todo o que lle pide Sánchez, ao que a UPG lle ordea e as algaradas que a CIGA lle organiza. Tamén en todo o que ten que ver co feminismo. Porque, señora Presa, se vostedes son tan feministas, rachen dunha vez co goberno máis machista que tuvo nunca o Estado. Deixen dunha vez de apoiar ao señor Sánchez. Miren, eles din non ao cumprimento do Pacto contra a Violencia de Xénero, non a manter as medidas de conciliación como plan corresponsables que lle diminuíron o 25%, non a creación de xulgados específicos de violencia de xénero sin que afecten os de instrucción, non a modificación do sistema Bioxen e a unha financiación adecuada, non a lei de trata, non os relevos laborais das embarazadas. E fronte a eso, fronte aos non, dende o Partido Popular e dende a Xunta de Galicia, decimos sí a incrementar un 2,4% con fondos propios o orzamento para a loita contra a violencia de xénero, a adicar preto de 7 millóns de euros a prestacións periódicas que reciben a día de hoxe 653 mulleres e tamén as de pago único para as máis vulnerables. A incrementar o dobre as axudas para o bono alugueiro para vítimas, dando paro a 556 mulleres. Si a atención psicolóxica, a xustiza gratuita e a inserción laboral das mulleres vítimas. Si o plan de mellora dos CINS e os CINS móviles para o rural e as universidades. E si a ser sindo pioneiros tamén en legislación coa Lei de Violencia Digital. E sí, conselleira, a esas máis de 400 actividades encamiñadas á prevención e sensibilización coas que se conmemora este 25 de novembro, porque as vítimas teñen que saber que non están soas. Gracias, conselleira, pola súa comparecencia e polo seu traballo a prol da igualdade e na loita contra a violencia de xénero, algo no que é imprescindible a unidade de todas as administracións e de toda a sociedade. Nada máis e moitas grazas. Gracias.
Peche da comparecencia, conselleira de Política Social e Igualdade. Gracias, presidente. Miren, señorías, o compromiso da Xunta de Galicia coas vítimas de violencia de xénero eu penso que é indiscutible. Pero é indiscutible porque vai moito máis alá de darlle ese respaldo económico que necesitan para romper con ese círculo permanente de violencia na que viven. Senón que dende a Xunta de Galicia traballamos cada día para incrementar as medidas e para incrementar os recursos que están dirixidos a proporcionarlle ese tratamento integral e personalizado a todas as vítimas. Mire, señora Castro, por suposto, comparto con vostede e agradezco pois o seu ton hoxe nesta comparecencia. Eu comparto con vostede que a todas as vítimas hai que darlle tranquilidade a todas as mulleres sobre ese sistema Biogen. Pero penso que vostede tamén estará de acordo comigo que o sistema Biogen, o Biogen 1, o Biogen 2, aínda con este novo Biogen é mellorable. É mellorable e o que pedimos é que se mellore a avaliación de riscos que teñen todas as vítimas que están nesta situación. E, por suposto, tamén, señora Castro, eu me sumo hoxe ao recoñecemento que dixo vostede a todos os profesionais, a todos os efectivos que forman parte desa unidade Biogen da Policía Nacional e, de feito, a Xunta de Galicia tanto lle quere agradecer o seu traballo permanente que lle acabamos de conceder a medalla Emilio Pardo Bazán a esta unidade Biogen. Polo noso agradecemento permanente pola súa protección todos os días do ano a todas as vítimas de violencia de xénero. Pero tamén dende a Xunta de Galicia vamos a continuar reclamando máis presencia policial en todas as rúas de Galicia, pero sobre todo máis efectivos na nosa comunidade. Mire, señora Presas, pois a nós tampouco o Bloque Nacionalista Galego nos vai a dar nin clases de feminismo, que lle quede tamén a vostede moi claro. Porque, mire, para a Xunta de Galicia e para o Partido Popular tamén nos dan moitas cousas noxo dos comportamentos que fan algúns militantes e simpatizantes do Bloque Nacionalista Galego. A Xunta de Galicia e o Partido Popular tamén lle dan noxo as declaracións dese concelleiro do Bloque Nacionalista Galego de Cambados, con expresións machistas contra unha vicepresidenta do Goberno chamándolle chochito de oro. A nós tamén nos dá noxo as actitudes machistas do aínda portavoz do Bloque Nacionalista Galego no Concello de Porto do Son, denunciadas por unha compañeira que a amenazou por tirarlle a cadeira á cara, unha compañeira do Bloque Nacionalista Galego que non atopou o respaldo nese partido tan feminista que din vostedes que son. Non atopou respaldo. Caladiños estiveron. A nós tamén nos dá noxo eses cartéis machistas do seu sindicato da CIGA a unha conselleira. A nós tamén nos dá noxo a inclusión nas listas electorais do Bloque Nacionalista Galego dunha persoa condeada por abusos sexuais a unha menor. Tamén nos dan moitísimo noxo esas recentes declaracións dun coñecido candidato do Bloque Nacionalista Galego pedindo unha bomba contra unha diputada do Partido Popular, excusándose dicindo que se trata dunha expresión popular. Todo iso tamén nos dá moitísimo noxo, señora Presas, a Xunta de Galicia e o Partido Popular de Galicia. Pero mire, frente aos seus comportamentos e a súa actuación, contrasta a actuación clara e transparente da Xunta de Galicia, que está sempre ao lado da xustiza e que está sempre apoiando de forma permanente e incondicional a todas as vítimas da nosa comunidade. Mire, teñan moi claro, señorías, que a Xunta de Galicia vai a continuar sempre traballando sen descanso en prol da igualdade, en prol da eliminación da violencia machista, dedicando cada ano máis recursos, poñendo en marcha xa neste ano, antes de que remate 2025, esos CIMs móviles que van a ir ao rural e aos 7 campos universitarios de Galicia, elaborando novas normativas necesarias, fundamentais e que garantan esa seguridade a todos os mozos e mozas da nosa comunidade
comunidade con esa nova lei de violencia digital, pero sobre todo estando sempre ao carón de todas esas mulleres de Galicia que nos necesiten da nosa axuda e do noso apoio. Miren, diputados e deputadas, eu penso que cada un de nós ten o poder de marcar a diferencia e de contribuir a construir unha Galicia máis inclusiva e máis respetuosa. En ese camiño onde nos van a topar sempre, na construción desa Galicia libre de violencia, desa Galicia feminista da que nos sentimos moi orgullosas, pero sobre todo vamos a continuar loitando sen descanso por esa Galicia segura e donde vivamos segura todas as mulleres da nosa comunidade. Mais nada e moitas gracias. Gracias, conselleira. Continuamos co punto segundo da orden do día, mocións, debátese do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, iniciativa de doña Ariana Fernández González sobre as condicións laborais do persoal dos centros de discapacidade, dos centros de menores e das escolas infantiles de Galicia. Non se presentaron emendas. Para formular a moción ten a palabra a señora Ariana Fernández. Grazas, presidente. Bos días, señorías. Xusto o día antes dunha das múltiples movilizacións que lle afectan á Consellería de Política Social, que xuntaba as traballadoras das escolas infantís privadas, as traballadoras e traballadores dos centros de protección de menores e do noso sistema de protección de menores galego e aos traballadores e traballadoras dos centros de discapacidade, dicía a conselleira, a señora García, neste pleno, tres cousas importantes. A primeira era que temos un sistema dos máis integradores do Estado, dicía a mesma persoa que creaba un gueto en Monforte. A segunda, que velaba polo benestar das persoas con discapacidade, isto dicía a mesma persoa que estivo asfixiando económicamente as entidades sociais prestadoras deste servizo. E a terceira era que lembraba a si mesmo que temos unha das maiores taxas de escolarización infantil 03 do Estado, cando devolveron 22 millóns de euros para crear prazas públicas, quedando listas de agarda de nenos, de nenas, de crianzas no noso país ano tras ano. Esta é a súa ficción fronte á realidade, tremendas trolas que nos soltou o outro día, está claro, e nós dende o BNG o que pedíamos era que se atendese aos traballadores, ás traballadoras de todas estas partes da nosa Consellería de Política Social, que se modificase o decreto que regula os centros de atención á infancia, que se modificase ese mesmo decreto que regula os centros de protección. E, ao fin, pois traíamos aquí, pedíamos o que eles e elas, os que están todos os días traballando nesas atencións ás crianzas, á discapacidade e aos menores, pois solicitaban. Transmitíronolo así o trouxamos, ao igual que pedían un convenio galego e que se reunisen, repito, con eles e con elas. Dito así, parece que vivimos en planetas diferentes, non se trata de que o Bloque Nacionalista Galego e o Partido Popular vivan en galaxias políticas totalmente contrapostas, que tamén. Trátase de que, dende o Partido Popular, non está ninguén no mesmo planeta que estes traballadores e que estas traballadoras, pero que nin sequera son capaces de estar na mesma mesa de traballo, de reunirse con todos eles e con todas elas cando levan moito tempo solicitando. Todas estas persoas teñen necesidades e todas estas persoas viven e sobreviven uns dunha forma e outros de outra, ningúns moi ben no seu sistema. E así foi como trouxemos todas esas demandas aquí, demandas das persoas que coidan aos nosos maiores, que coidan as nosas crianzas, que coidan as persoas con discapacidade, que coidan aos nenos e nenas do noso sistema de protección. Ese compromiso que a conselleira de Política Social di ter de palabra, logo despois, en feitos, evidentemente, pois non o ten. Do outro lado da balanza, fora destas 4 paredes, pasan cousas bastante diferentes. Unha parte da historia que se coñece cando se fala, cando se escoita e cando se atende ás persoas que traballan nestes centros. Pero para iso hai que escoitar, atender e traballar con estas persoas e non só falar única, exclusivamente, como se fala aquí, todos os días, a todas as horas, para a parroquia propia. Non se pode falar só do que se convenha, non se pode falar única, exclusivamente para os de un, porque senón non se é o goberno de todos.
No outro lado da balanza desa súa poesía, da Conselleira de Política Social, están os centros de discapacidade, que dicía antes, que viviron situacións financeiras límite, que estaban asfixiados e aos que non se lle garantían as achegas necesarias para manter a atención aos usuarios e as usuarias, que se atoparon á beira do peche, co que iso conleva para familias e para persoas con discapacidade que ali se encontran. Non se aportou o que se necesita a esas entidades sociais, na maior parte dos casos, entidades sociais, para garantir esa atención facéndolle fronte aos incrementos salariais, ao salario mínimo interprofesional e á inflación. E vostedes sabían perfectamente cales eran as condicións destes traballadores e destas traballadoras. Sabían perfectamente da súa carga mental, sabían perfectamente da súa carga física, eran conscientes, pero preferiron tensar a corda ao máximo. Lembro perfectamente un acto onde participaban familias de persoas con discapacidade e esas mesmas persoas con discapacidade no que a directora xeral desta área, a señora Abeijón, recibiu un chorreo de categoría superior. E saiu dali como puido, bailou como puido, aquel sarao e marchou. Entendo que por iso vostedes non queren recibir a esas persoas, porque non quererán recibir ese mesmo chorreo que recibiu a directora xeral. Nese outro lado da balanza que falábamos están as contas que non se corresponden cos seus contos. Está o 60% desa escolarización infantil 0-3, pero hai que dicir todo, se quere dicir, hai que dicir todo, non por partes. Nesa escolarización temos que tirar de empresas privadas, porque senón, se vostedes tivesen que atender aos nenos e nenas no seu sistema público de escolas infantís, non terían nin para atender a 4 de cada 10 crianzas. Imagínense vostedes como sería ter que mandar a 7 de cada 10 nenos e nenas do noso país a colexios privados, porque non temos prazas públicas, non tería traza. Pois neste caso non a ten tampouco. Non teñen prazas públicas, nin tampouco queren telas, porque iso sería ter que responsabilizarse da atención das crianzas, iso sería ter que responsabilizarse da atención das traballadoras e dos traballadores, e é moito máis doado botar balóns fora, desatendelas e desentenderse. É moito máis fácil, moito máis doado que falen todos coa patronal. E a patronal está sustituíndoos a vostedes, está sustituindo a Xunta de Galiza neste caso. O diñeiro impera na atención das nosas crianzas, ao igual que impera na atención dos nosos maiores, ao igual que impera na atención dos nosos centros de menores. A Xunta de Galiza, polo tanto, déixase sustituir pola patronal. E no outro lado da balanza están tamén os traballadores e traballadoras do noso sistema de protección, que está colapsado, que está obstruído e que está bloqueado, e non o digo eu, dínllelo eles mesmos. Sacan peito vostedes de estar totalmente disponibles para o diálogo social e non foron capaces de recibir as equipas técnicas do menor. Tiveron que escribirlle as súas necesidades nun documento de 12 páxinas e agardar a súa resposta, porque ninguén se reuniu con elas. Anunciaron que reforzarán a maiores a rede de recursos e de cuidados, pero que, claro, non é doado de creer as súas boas intencións cando levan ao lombo as cifras que levan, cando diminuíron as prazas en atención residencial de menores, cando diminuíron as familias acolledoras, tanto as extensas como as alleas, e cando diminuíron ou se conservaron os mesmos traballadores das equipas de menores durante 20 anos. O sistema de protección non ten ben posto o seu nome agora mesmo, non se chama sistema de protección porque deixa fora a moitos nenos, a moitas nenas, a moitos adolescentes que agora mesmo están en situación de risco, e iso é moi grave. Iso eu considero que, a parte de grave, é unha vergonza para calquera goberno. Por non falar dos centros de protección, sexa cal sexa a súa tipoloxía, onde os seus traballadores e traballadoras non son capaces de asumir o que teñen que facer día a día por falla de recursos humanos e materiais. Traballadores que fan o que poden, que se marchan e para os que non hai sustitución porque ninguén quere traballar ali. Ali é onde están vivindo os nenos, as nenas e os adolescentes, onde ninguén quere traballar. Non sei se lles gustaría a vostedes vivir ali. Todo isto a min faime reflexionar e pensar en a onde queremos ir como sociedade, que queremos ser, porque realmente, se non somos capaces
de coidar aos vulnerables, se non somos capaces de coidar a nenos, a nenas, a adolescentes, a persoas con discapacidade, se non somos capaces de darlle un servizo digno de escolarización infantil ás nosas crianzas, sen pasar por riba de todos os traballadores e todas as traballadoras que levan esta consellería ao lombo, eu creo que é desalentador. É desalentador. Remato agora mesmo, Presidenta, abran a porta, señorías do Partido Popular, díganllelo á súa conselleira que abra a porta, que atenda a quen está do outro lado, porque o resto son excusas. Eu non sei que temos, que queremos como sociedade, pero se isto vai ser a selva, non necesitamos goberno, simplemente necesitamos un sálvese quen poida, e creo que isto neste sistema non é posible. Grazas. Moitas gracias. Quenda do Grupo Parlamentario Mixto, que renuncia a súa intervención. Quenda do Grupo Parlamentario Socialista. Bo día, gracias, Presidenta. Isto non é casualidade que hoxe coincidan prácticamente case no tempo a resposta a esta moción coa PNL que a proposición non de lei que falaremos máis adiante pola tarde, porque basicamente a coincidencia é que existe indefectiblemente, moi ao noso pesar, seguramente ao pesar de todos, unha desestructuración dos servicios sociais en Galicia. E eu sei que nesta Cámara a maioría vai a decir que non, e vamos a sairá como poida o Partido Popular a decir que non, pero que a realidade xa tiñamos aí fora onte fronte a este Parlamento, mentras falábamos aquí dos orzamentos, un grupo de persoas da plataforma de emerxencia coa dependencia, onde estaban, ademais, non só afectados por esta cuestión, sino tamén traballadores sociales, educadores sociais, estaban tamén aqueles terapeutas ocupacionais que traballan tamén en diferentes centros de menores, así como en residencias de maiores, porque, basicamente, o persoal público e o persoal privado van vendo, sobre todo o privado, van vendo como día a día isto vaise deteriorando sen que haxa unha mínima acción. Eu creo que como os cins que falábamos aquí, que xa os prometeu a señora Ribo fai 2 anos e non os acabamos de ver. E aquí pasa exactamente igual. É dicir, estamos ante unha vanagloria dos servicios sociais que non é tal e que non existe. E non existe non porque o digan os usuarios, non existe porque os traballadores están dicindo que non existen. E iso pasa, desgraciadamente, tanto nas escolas infantís como nos centros de menores, que é o que nos ven a falar aquí hoxe esta moción. Porque estamos nun fallo de base, é dicir, estamos abandonando aquilo que nos vai a levar a ter unha sociedade mellor, que é a cuidar e a criar con o mellor mimo posible, a mellor dedicación posible á infancia, e non estamos a facelo. Entón, eu xa sei que isto vale o que vale, que as maiorías absolutas, pero realmente é sorprendente como en cada pleno e en cada comisión estamos a denunciar o que está pasando aí fora e a resposta é nula, inexistente. Despois hai unha frase sempre tremenda que somos pioneiros, somos referentes. Eu quixera saber en que. Porque, claro, ser pioneiros e referentes a costa de, pois ao mellor non o somos. O que somos é, muñidores de certos sistemas que non teñen a validación dos usuarios e, polo tanto, tampouco dos traballadores. E cando, ademais, falamos deste sistema que non é tal, senón destas ideas de coidar ou de tratar os menores, tanto nos centros de menores como nas escolas infantís, primeiro hai esa vanagloria de decir, como decía, ese comodín do público, referentes e pioneiros, a costa de desigualdade no pago entre escolas privadas e escolas municipais, cargar sobre os concellos o maior custe por nena e neno nas aulas, e conflictos laborais polos que non se cumplen os convenios nen as ratios. E o segundo, como non teñen plan estratégico, eu sinto moito ter que decir isto cada vez que salgo aquí, pero basicamente en servicios sociais este é a nai das batallas.
Artigo 45 da Lei de Servicios Sociais. Os servicios sociais teñen que estar liderados polo Goberno da Xunta de Galicia, en este caso pola Consellería de Servicios Sociais, que despois de 17 anos non foi capaz de facer ni un só plan estratégico. E isto é a realidade, e estas son as consecuencias. Entón, como non teñen ese plan estratégico, evidentemente non teñen modelo. E aínda, cando lles preguntamos cal é o modelo, que o preguntamos varias veces, tanto neste pleno como na comisión, teñen vostedes un director xeral que, para a perplexidade dos que estábamos ali, afirmaba que o modelo das escolas infantís en Galicia era a escolaridade total e gratuita, é dicir, temos un error de base, temos un director xeral que confunde o que é un modelo con os obxectivos. A mí me parece moi ben que o obxectivo seña ese. A costa de que? Tamén me pregunto eu. Pero o modelo non o sabemos, porque cando, volto a repetir, cando este Parlamento, cando este Goberno da Xunta de Galicia poido ter a oportunidade de 22 millóns de fondos europeos para a construción de 1000 plazas de escolas infantís, o rexeitamento foi total e absoluto, por certo, non dan crédito en outras comunidades, tamén yo teño que dicir. O rexeitamento foi porque non tiñamos ese modelo, non coincidía o que nos pedían con ese modelo, é dicir, non vamos a crear escolas públicas, escolas infantís públicas, nin vamos a dotalas de persoal público, porque estamos ben cas escolas privadas e, sobre todo, temos o persoal agochadiño e témolo aí pedindo os seus dereitos que xa veremos que facemos con eles. E isto é basicamente o que acontece diariamente. Entón, isto se traspola despois en algo que xa se dixo aquí. Fai uns días, estas persoas que traballan no eido da discapacidade, no eido da protección do menor, menores discapacitados e demais, tiñan en riba da mesa moitas ONGs liñas de crédito para poder financiar o pago a estos traballadores, porque na Consellería non se cumplían as bases do concerto social. É dicir, a Consellería de Servicios Sociais non se facía cargo das subas de sueldo e de salario dos diferentes traballadores. Arranxárono no último minuto, pero tamén creo que ese arranxo, como vostedes saben, é parcial e sostido no tempo por unha liña moi fina, porque dentro de mes e medio estaremos no ano 26 e vamos a ver como se van a cumprir esos convenios. A día de hoxe, salvados pola campana nos centros de discapacidade, pero evidentemente non salvados pola campana nas escolas infantís privadas e en outros eidos onde non se cumplen nin os convenios, nin as condicións, nin as ratios. Entón, pois chove sobre mollado, quero dicir, podemos denuncialo 1000 veces, podemos estar aquí dicindo outras tantas, porque chegan vostedes, que pena, que lástima que a señora García se tivera que ir, evidentemente non vai estar na comparecencia desta moción, pero que vir aquí con un papel escrito por non se sabe quen, donde se falan unha vez tras outra de cuestións que nada teñen que ver coa realidade, é ao que nos leva a que estemos a día de hoxe voltando a falar destas mocións, voltando a falar deste persoal, voltando a falar das ratios que non se cumpren, voltando a falar dos salarios que non se cumpren. Vou dicir unha cousa, ademais, os educadores das escolas infantís son profesións meramente vocacionais, moitas delas, meramente vocacionais. Moitos deles deseando marchar do traballo. E non porque non lles guste, basicamente porque están saturados e basicamente porque non lles alcanza para vivir o que lles está pagando. Entón, non o reciben. Quer dizer, algo que podría estar da súa man e da súa parte, vostedes non o reciben. Alguén decía onte nunha reunión o de pedir as dimisións ou non pedir as dimisións. Bueno, é que non ten lugar pedir unha dimisión. A verdade é que sempre pode vir alguén peor. O que non ten lugar, ademais, é que teñen vostedes unha estrategia, non teñen plan estratégico, pero teñen unha estrategia que é a de minimizar os servicios sociais a ratios e a cotas donde pouco a pouco irán desaparecendo das nosas vidas. E este é o cometido que traen, porque senón non tería outra solución. Convertiron o terceiro sector en empresas proveedoras de servicios. Porque fanlles falta, é dicir, non vamos a ter personal público, xa temos o terceiro sector, co cual os teñen amarrados, con un traballo, con carga de traballo, evidentemente, con salarios mínimos, pero dando un servicio. É dicir, encontraron
Pois eu creo que a solución de Milton Friedman con Chile, o sea, o máximo beneficio coas menores das inversións. E iso é, remato agora, e iso é exactamente o que está a acontecer. Hoxe son os menores e as escolas infantís. Mañán ou pola tarde ou dentro dun momento serán todas as persoas maiores as persoas da terceira idade nas residencias. E entonces estamos sempre no mesmo, o sea, vamos ao mínimo posible, porque isto, bueno, pues estamos na desestructuración do sistema público de benestar. E é unha lástima, sinceramente. Moitísimas gracias. Moitas gracias. Quenda do Grupo Parlamentario Popular, señora Pérez. Bueno, bo día a todos. Ao final, o Bloque Nacionalista Galego o que trae hoxe é exactamente o de sempre, señora Fernández. Un texto escrito en uns acordos para facer ruído e abonda con lelo unha sola vez para comprobar dúas cousas moi simples. A primeira, que descoñecen por completo como funciona técnicamente o sistema de servicios sociais en Galicia. E tamén o traballo e as medidas que ten en marcha o Goberno galego nestes momentos. E non só vostedes, tamén o Partido Socialista que veu a decir hoxe aquí que Galicia non tiña modelo. E a segunda é que non veñen a buscar solucións, senón conflito. Ese é o seu hábitat natural. Non veñen aquí a tratar de reforzar o sistema, veñen a construir o seu relato para seguir subsistindo. Mire, señora Fernández, pero o relato nin coida nenos, nin atende maiores, nin mellora servicios. O que resolve o problema son outras cousas, o diálogo social, ese que a vostedes nunca lle gustou, o traballo serio e constante e uns orzamentos aos que vostedes un ano máis van a votar en contra. Mire, vostede dixolle a conselleira no último pleno que o Bloque Nacionalista Galego non é como o Partido Popular. Eu, sin que sirva de precedente, voulle dar a razón. En traballo e en rigor non nos parecemos absolutamente en nada. Miren, mentres a Xunta traballa, o Bloque ven aquí a facer teatro, señorías. Mentres a Xunta busca solucións, o Bloque ven a buscar titulares. E mentres a Xunta construe, vostedes dedícanse a incendiar a rúa. Eu celebro que hoxe viñera cun ton mellor do que fixo o pleno pasado, pero é imposible analizar esta moción sen lembrar de onde sae. Sae da interpelación que vostede lle fixo a conselleira o pasado pleno, que foi un auténtico exercicio de teatro, soberbia e provocación á conselleira. Mire, falou vostede de maltratar, falou vostede de facer negocio coa vulnerabilidade, señora Fernández. Vostedes onde gobernan aplican o mesmo modelo. Tamén fan vostedes negocio, señora Fernández? Ou é moralidade selectiva do Bloque, artigo número 1 do manual do nacionalismo? Aclárese. Mire, pero o máis grave foi que sin ningún tipo de rubor insinuou que a Xunta distingue entre nenos negros e nenos brancos. Eso fixo vostede. E algo tan falso como inaceptable, señorías. Igual de inaceptable é escoitalo da ministra de Xuventude e Infancia do Partido Socialista. Mire, dígonllo con total claridade. O racismo téñeno vostedes na cabeza, nos non. Galicia coida a todos por igual, señorías, a todos por igual. Miren, nin a Xunta, nin esta bancada, as deputadas e deputados do Partido Popular, nin o Goberno, ninguén falou nunca do color de pel. Eso só está nos seus relatos e nos seus discursos de odio e de confrontación, nos que tamén colabora agora o Partido Socialista. O debate real é outro, vostedes o saben. Aínda que intenten desviálo, señora Fernández. E o saben porque está na rúa.
porque falan delos galegos. Os galegos pregúntanse, non me mire con esa cara, porque hai comunidades onde non se deriva ningún menor migrante. Pregúntanse por que hai comunidades onde non se deriva ningún menor migrante. Mire, por certo, comunidades gobernadas polos seus socios. E tamén se preguntan os galegos por que Galicia recibe máis de 300 menores migrantes sen un só euro de financiamento. Ese é o debate, aínda que vostedes queiran sacalo de contexto. A distribución e o financiamento, porque nós a eses menores queremos atendelos ben, queremos atendelos con profesionais, con recursos e con garantías. E o goberno do señor Sánchez, señorías, que vostedes sosteñen, envía menores a Galicia sen aportar ningún céntimo para atendelos. E que fai o BNG? Pois en lugar de apoiar e poñerse a carón do Partido Popular para reclamar recursos ao goberno, construe un relato para tapar o que fan en Madrid en contra de Galicia. Son vostedes máis sanchistas que o señor Besteiro, e iso xa é moito decir neste Parlamento. Miren, nós pedimos discursos para coidar mellor. Vostedes inventan relatos para atacar mellor ao goberno galego. Chegou a decir que a Xunta de Galicia non ten prazas públicas de nada. Mire, é que é imposible tomalos en serio. E vostede sabe perfectamente que está mintindo, pero hai que ter unha fachatez descomunal para vir o Bloque Nacionalista Galego a falar aquí de plazas públicas. De plazas públicas, queren participar todos no debate, polo que vexo. Mire, hoxe en Ourense podería haber 120 plazas públicas de residenciais para maiores novas, nun centro público, que non se lles olvide, rematado xa en funcionamento. Poderían estar en marcha esas plazas, ao igual que están noutras cidades galegas, e poderían estar dando servizo ás familias que o necesitan. E saben por que non están? Saben por que aínda esa residencia en Ourense está en construción? Porque o Bloque Nacionalista Galego fixo de sempre, montar un numerito, enredar un ano enteiro, alimentar medos, inventar fantasmas que ao final nunca existen. E sabe cal é o balance real? Pois que Ourense nestes momentos ten 120 plazas públicas menos para maiores por culpa do Bloque Nacionalista Galego. Señor Tabarés, vai á hemeroteca. Señor Tabarés, dixo mentira. Non é mentira. O Bloque Nacionalista Galego botou un ano alimentando o fantasma que non existen. Vostede querese meter no relato? Pois métase despois no debate. Por iso, métase despois no debate, pero conte a verdade. Conte a verdade, porque está registrado nas actas dos plenos municipais da cidade. Señor Tabarés, claro, lles molesta que veñamos aquí a contar e a decir o que fan, que non é outro que o seu método de sempre, crear conflito, alimentalo e despois poñerse salvadores detrás dunha pancarta, porque vostedes sin pancarta non son absolutamente nada. Nin vostedes, nin a UPG, nin a CIGA, son sempre o mesmo. Miren, viñan hoxe aquí a defender aos traballadores. Pois volvemos a Ourense. Mire, a Inspección de Traballo detectou en Vilar de Barrio que o Bloque Nacionalista Galego non respetaba nin o descanso semanal, nin pagaba o desprazamento, nin a antigüedade dos traballadores do SAF. Eu pregúntome onde estaba vostede, que hoxe que nos quixo vir aquí a dar leccións, ou é que non quería aguantar o chaparrón, como dixo vostede aquí. Pregúntome onde estaba a CIGA, porque non estaba con estas traballadoras do SAF. Perdeu a pancarta en Vilar de Barrio, porque daquela nin o Bloque Nacionalista Galego se pronunciou, nin a CIGA montou ningunha movilización. Miren, son adictos ao conflito, viven da tensión, da bronca e da liorta permanente para poder seguir conectados entre vostedes, con Bildu, van a Argentina, en vez de a ver como están as galegas e os galegos, pois a visitar a unha expresidenta en arresto domiciliario por corrupción, esa é a súa prioridade internacional, precisan para seguir sobrevivindo, repito, a tensión, a bronca e a liorta permanente. Se traballasen un pouco máis, en vez de andar todo o día buscando follón, pois igual non traían hoxe esta moción, porque é un despropósito vir a pedirlle ao Goberno galego que modifique o decreto 329/2005 cando xa están traballando na súa modificación. E cando hai un decreto tamén a nivel estatal que vai a modificar os centros de protección. E vostede o sabe, ou é que non lle contou o señor Sánchez? Vostede tamén o sabe. Mire, pero absurdo xa é que lle pidan á Xunta de Galicia que promova convenios galegos.
despois de vir ao último pleno a acusar a conselleira das condicións laborais destes sectores, sabendo perfectamente que eses convenios eran estatais e que foron asinados polo Ministerio de Traballo co apoio político do propio Bloque Nacionalista Galego, e non se poñen colorados. Aplaudíronos en Madrid e veñen a criticar a Galicia que son precarios. Mire, que son precarios. Que pretenden hoxe? Unha inxerencia brutal da Xunta na negociación colectiva? Porque ata onde eu sei, non é como vostede di, que a Xunta estáse deixando sustituir pola patronal. Hasta onde eu sei, os convenios negocias entre patronal e sindicatos. Non, pero non queren esa inxerencia da Xunta. Hoxe o que viñeron a facer aquí foi de oficina de tramitación e de correa de transmisión, remato xa, señora presidenta, e de correa de transmisión do bloque de a CIGA neste Parlamento. O bloque non ven a este Parlamento a defender aos traballadores. Xa o temos claro, ven a defender a estrategia da CIGA e queren arreglar aquí o que eles non dan arreglado fora. Mire, xa coñecíamos as fontaneiros de Ferraz, pero hoxe conocemos ao verdadeiro Bloque Nacionalista Galego, fontaneiros da CIGA e da UPG, sempre co mesmo método, o relato, a exageración e a mentira. Saben cal é a verdade? E xa remato, señora presidenta, que o Goberno lla debeda aos galegos 2.900 millóns de euros en dependencia, pero non era que non lo iban a pagar gracias a facer presidente o Bloque Nacionalista Galego ao señor Sánchez. Mire, por iso, señorías, pola falta de rigor e pola falta de verdade, nós imos a votar hoxe en contra desta moción que non é máis ca un teatro. Moitas gracias. Turno de peche para a autora da moción, señora Fernández. Grazas, presidenta. Bueno, a señora Pérez xa lle molesta ata a miña cara. Teño que cambiar de cara para vir a este pleno. Madre mía. Mire, dígolle, por orde, o BNG trae aquí o que os traballadores e as traballadoras lle piden. Igual vostede lle está chamando aos traballadores e as traballadoras dos centros de discapacidade, das escolas infantís privadas e do noso sistema de protección conflictivos, ruidosos e mentireiros. Está lle chamando eso aos traballadores e as... Ai, non, claro, non convén. Fálase despois, claro, hai que asumir o que se fala. Mais lle digo, diálogo social, din vostedes, e non lle abren as portas ás traballadoras e aos traballadores e teñenlle que mandar as demandas por escrito. Mais cousas, son vostedes tan traballadores que presentaron as autoemendas aos orzamentos fora de prazo. Da lei de acompañamento fora de prazo. Isto é unha feira, é increíble. É que isto, mira, isto é unha feira. Vostedes nin queren falar dos traballadores, nin queren falar das traballadoras, nin queren falar das crianzas, nin das persoas con discapacidade, nin dos nosos maiores, nin de nada. Queren vir aquí facer un teatro que lle conveña, meterse na súa lama particular e que mentres este fora xente manifestándose, movilizándose, sí, efectivamente, detrás dunha faixa por as condicións laborais nos que os teñen. Pero a vostede iso non lle convén, convenne máis a súa feira particular. Mire, non imos poñernos nunca, absolutamente nunca, de lado da xente que disgrega, nin da xente que separa. Iso fano vostedes. Radical, señora Pérez, é crear guetos. Iso sí é radical. Separar rapaces, efectivamente. Separar rapaces por se veñen en Caiuco ou non veñen en Caiuco, señora Pérez, porque eses 317 rapaces veñen de Canarias, de estar hacinados en centros de menores. Efectivamente, vostedes separan e vostedes non integran. E eu nunca vou estar do voso lado, nunca vou estar de acordo coas súas políticas. Mas lle digo, está vostede para falar de residencias de maiores despois do de Amoeiro, precisamente, está vostede para falar. Mire, menos prazas en centros residenciais de menores que en 2009, menos familias acolledoras que en 2009, menos centros residenciais ou os mesmos centros residenciais públicos que en 2009. Ese é o seu balance. Logo despois veña aquí, fagan feira, fagan teatro e fagan o que queiran, pero os datos son os que son e son indefendibles. E os nenos e as nenas, os maiores, as persoas con discapacidade non merecen iso. Señora Pérez, pégalle a risa, parecelle gracioso, é moi gracioso. Sobre todo cando vostede non vive o sistema. Esa é a maior das gracias.
Pedíamoslle datos do 2023 e do 2024 do noso sistema de protección. A resposta é: estes datos están en final de elaboración. Os traballadores, temos aquí traballadores abnegados que levan 2 anos pedíndolle a traballadoras do sistema de protección que aporten datos estadísticos, chantaxeándoas, dicíndolle que nenos e nenas van quedar sen recursos, sin unhas gafas para ver. Iso é o que viñeron aquí a dicir as traballadoras. Igual por iso vostedes non as queren escoitar. Pídenlle datos ás traballadoras e non son capaces de dar datos vostedes. É unha vergonza, señora Pérez. Mais lle digo, non son capaces de xestionar vostedes as escolas infantís públicas, as residencias públicas, os centros de menores, e pídenlle que o fagan concellos con 5 millóns de orzamento para todo o ano e 3.700 habitantes. Pídenllo a concellos do BNG, pero tamén llo piden a concellos do Partido Popular, porque lle están pedindo a un concello con 7 traballadores fixos, señora Pérez, que xestione unha residencia de maiores. É un concello do Partido Popular e non a quere xestionar porque non a dá xestionada. Daquela, remato, señora presidenta, se vostedes creen que isto, que defender aos traballadores, as traballadoras, os nenos, as nenas, os maiores, as persoas con discapacidade e teatro, pois mire, non sei que obras de teatro ven vostedes, pero a mí o que me parece é que chamarlle conflictivos e ruidosos eses traballadores desas traballadoras é unha vergonza. Vir aquí a chamarllo é unha vergonza. Asuman a súa responsabilidade, porque mal que lles pese teñen competencias, aínda que non sexa o que máis nos beneficia aos galegos e as galegas. Diga, señor Tavares. Cal foi inexactitude? Sí. Sí. A ver, garden silencio, por favor. Garden silencio. Estou lle dando a palabra. Cal foi inexactitude? Non, as alusións foi a que ata 3 veces nomeou o meu apelido. Outras veces chamame Seara, esta vez foi Tavares. E ben, porque mentíamos en relación co que se Ourense non conta cunha residencia de 120 prazas, unha residencia pública, era culpa do BNG. Esa foi a primeira alusión e a segunda é a inexactitude por a cual lle pido a palabra. Ten a palabra, xa lle din. Leva usted un minuto gastado, xa lle din. Non, me estaba justificando porque pedía a palabra. Ben, xa lle din a palabra. En todo caso, a inexactitude, a mentira, é que, en primeiro lugar, esa residencia que chaman pública é construída por unha entidade privada e vai a ser xestionada por unha entidade privada. Segundo, a responsabilidade da demora non é do Bloque Nacionalista Galego. Pero deixenlle intervir, por favor, ten 3 minutos, deixenlle intervir ao señor Tavares. Un minuto compartido, non? Va. Ben, en primeiro lugar, a Xunta de Galiza fixo un concurso para determinar o espazo que se fixera que se ia facer esa residencia. Moi ben. Foi no Camiño Real de Cudeiro. O Concello de Ourense expropiou e pagou a unha familia de Ourense, da Ponte de toda a vida, 400.000 euros. Ben, despois a Xunta súbitamente decidiu na facer noutro emplazamento, non sabemos por qué. E ese emplazamento, non por culpa do Bloque Nacionalista Galego, tiña problemas urbanísticos e tiña problemas de suministración eléctrica e por iso, durante moitos meses, durante moitos anos incluso, non se pudo facer por parte da Fundación Amancio Ortega esa residencia de 120 prazas que serán xestionadas tamén privadas. Eso é a realidade. Magua que esta vez acertara co meu apelido. Moitas gracias. Saben vostedes Continuamos coa seguinte moción do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego por iniciativa de don Pablo Ríos Santomé sobre as previsións do Goberno galego no desenvolvemento do Servizo de Transporte Público por Estrada. A esta moción non se presentaron enmendas e para defendela ten a palabra o señor Ríos Santomé.
Grazas, presidenta. Boa tarde xa, señorías. Na última interpelación que lle fixemos ao conselleiro, a verdade é que estivo máis centrado en decir que faría eu, se faría mellor ou peor como conselleiro, que de responder a algo do que nos lle formulamos. Eu o que teño claro é que se eu fose conselleiro, se algún día chego a selo, tampouco é que sexa a miña intención, o que non faría sería vir aquí a mentir e a non dar ningún tipo de explicación. Non sei se o faría mellor ou peor que el, pero cando menos viría aquí a dar a cara, a dar as explicacións oportunas e a non mentir como fixo o señor conselleiro o outro día. E é que empecemos polo comezo do que viñamos a tratar. No pasado mes de outubro, a Dirección Xeral de Mobilidade, a Consellería que preside o señor Calvo, sacou unha orde de subvencións, unha orden de axudas ás empresas de transporte, da que nos enteramos unha vez chegou ás empresas, nin sequera foi pública nin publicitada, onde establecía unha serie de axudas, unha serie de cuantías económicas en base á excepcionalidade económica derivada da guerra de Ucraína en pleno final de 2025. A primeira explicación que teño que pedirlle hoxe ao Grupo do Partido Popular que sustenta o Goberno, xa que o propio Goberno non quiso dar ningún tipo de explicacións, é que nos conten cales son esas excepcionalidades económicas que só no caso das empresas de transporte merecen da Xunta unha liña de subvencións, pero que ademais, nesa orde de subvencións, a Xunta de Galiza recolle unha cuestión que para nós é fundamental e é que recoñece de forma implícita e mesmo con datos de forma explícita os graves incumplimentos no que ten que ver coas quilometraxes, cos quilómetros que as empresas teñen que facer segundo os contratos. Ademais, establece que estes quilómetros non atendidos, non feitos, non realizados, non executados, suporán unha diminución na cantidade que van a recibir desa subvención. Cito textualmente varias partes da propia orde, onde di, ademais, tivos en conta aquela porcentaxe de oferta de servicios de transporte prevista en cada contrato de concesión medida en vehículos kilómetros ano que non figurase efectivamente implementada a 31 de decembro de 2024, aplicándose unha minoración proporcional no importe da compensación extraordinaria. Ou esta outra parte que di que no suposto de que a reducción na prestación sexa superior ao volumen da compensación adicional compensable, a Administración manterá a súa disposición o conxunto de quilómetros e medios ata chegar a ese punto de compensación. Lóxicamente, vostedes fan estas redaccións para que nadie as entenda, pero fundamentalmente o que están dicindo é que durante o ano 2024 as empresas que non implementaran todos os quilómetros que tiñan no contrato, pois sería diminuído esa parte dos custos do aforro, máis ben dos custos nesta subvención, e nesta segunda parte o que estaba dicindo, o que estaba recoñecendo é que non lle vai que eses quilómetros non supoñen ningún tipo de problema, nin tiñan que telos cumplido porque xa os compensarán nos seguintes anos. Como lle decía o conselleiro o outro día, esta amnistía de quilómetros que a Xunta de Galiza pretende impoñer ás empresas é totalmente irregular. Non está recollido ningún tipo de mecanismo en ningún lado dos pregos nos proxectos de explotación que permita a Xunta de Galiza que as empresas incumpran que poidan despois devolver, veremos como, veremos cando, veremos en que porcentaxe os quilómetros que non fixeron. E o conselleiro sostiña que isto non era unha modificación sustancial do contrato, cousa que é totalmente ridícula, porque, como xa expliquei o outro día, se uso unha empresa concesionaria que sei que por todos os quilómetros que oferte non mos van a pedir, non me van a sancionar, pois, lóxicamente, tería feito moitísimos máis e, lóxicamente, modificaría o proceso de licitación, o resultado final da contratación deste plan de transporte. E esta outra das explicacións que eu lle pido ao Partido Popular hoxe, son conscientes vostedes, tal e como di a orde, que existen incumplimentos dos quilómetros por parte destas empresas? Porque vostedes incluso
poñen estes kilómetros que deixan de cumplir, dos kilómetros básicos, ademais, e diso iremos tamén despois, nesta orde de axudas, que lóxicamente foi enviada ás empresas e non foi publicada en ningún sitio. A Xunta de Galiza era consciente de todos estes incumplimentos? Que fixo para tallar estes incumplimentos? E, ademais, como pretende, outra explicación que quero que se me faga hoxe aquí, xa que o conselleiro non tivo a ben facela, como lle van a pedir estes kilómetros que non están cumplindo? Outra explicación que pido, cantas sancións se lle puxeron durante os últimos anos por non cumplir os kilómetros que a propia orde recoñece que non están cumprindo? E iso falando só dos kilómetros básicos. Segundo a información que nos temos, estánse deixando de facer algo máis de 8 millóns de kilómetros só no ano 2024. Boten contas do que significa 8 millóns de kilómetros menos, tanto en termos de expedicións, que se calculan unhas 270 e pico mil expedicións menos que se fixeron este último ano, e tamén a nivel económico. Canto forraron as empresas por facer 8 millóns de kilómetros menos? E outra explicación que pido hoxe o Grupo Popular é, por exemplo, falamos por coller unha das licitacións, unha das máis grave, a 817. Segundo os propios datos da Xunta de Galiza, no último ano, no ano 2024, ten un cumplimento do 30% dos kilómetros. Do 30% dos kilómetros. E segundo os cálculos que fai a propia Xunta na orde, cálculos totalmente arbitrarios, por outra parte, se tuvera máis tempo, pois poderíamos explicalos dunha forma un pouco máis demorada, por incumplir o 30% dos kilómetros nunha concesión, a Xunta de Galiza lle regala a esta concesionaria case 800.000 euros nunha orde de axudas destinadas a paliar a situación económica extraordinaria provocada pola guerra de Ucraína a finais do ano 2025. Unha auténtica tomadura de pelo. A Xunta de Galiza o que está facendo é premiar as empresas, darlle cartos públicos ás empresas por incumprir os contratos no plan de transporte. E é que dos 8 millóns que supón esta orde de axudas, segundo os cálculos dos incumprimentos dos kilómetros e dos descontos que se deberían de facer para percibir estas subvencións, resulta que a Xunta de Galiza lle está regalando ás empresas concesionarias de transporte 7 millóns de euros de cartos públicos por incumprir, un premio bastante grande por incumprir os contratos e, ademais, sin ter notificación de ningunha sanción posta, de ningunha sanción interposta por este incumprimento. Eu quixera rematar con este documento, un documento asinado polo anterior director xeral de Mobilidade, o señor Ignacio Maestro, con data do 15 de decembro do ano 2022, un requerimento a unha empresa de transporte, nunha concesión de transporte, dicíndolle que levaba 2 anos sin decir que iba a facer cos kilómetros que tiña ofertados, que non os puxera aínda a disposición da Administración, que non había ningún plan para efectivizar estes kilómetros e que lle daba outros 6 meses a Xunta de Galiza, 2 anos despois, 2 anos de incumprimento de contrato, lle daba 2 meses para regularizar esta situación e se non incurrirían en sancións moi graves. A día de hoxe, coa información oficial da Xunta de Galiza, nos podemos decir, que me rebata o Grupo Popular, que non só estes kilómetros non se puxeron a disposición da Administración con ningún tipo de proxecto nin de plan, senón que todas estas sancións non se puxeron finalmente. Levamos anos aguantando incumprimentos no transporte público. Hoxe temos datos para demostralo e a Xunta de Galiza non está facendo nada máis que premiar con máis cartos públicos os incumprimentos. E para que? Para tapar a súa neglixente irresponsabilidade na propia xestión do plan de transporte. Vostedes son un verdadeiro obstáculo para este país e con cartos dos galegos e das galegas intentan tapar as súas desfeitas e as súas vergoñas e non lle imos consentir máis nada. Moitas gracias. Quenda dos distintos representantes dos grupos parlamentarios, do Grupo Mixto renuncia a súa intervención. Por parte do Grupo do Partido Socialista.
Grazas, Presidenta. Bo día a todas e todos. O transporte público é unha competencia exclusiva da Xunta de Galicia, que supón 150 millóns de euros ao ano e que constitúe un servizo esencial para miles de galegos e galegas. A política de transparencia non é precisamente a mellor calidade do goberno galego. En materia de transporte público padecémolo de forma notable. As grandes cifras ocultan un seguimento do que realmente ocorre en todo ese armazón. Este Grupo Socialista habemos denunciado desde o inicio desta legislatura a situación do transporte público en Galicia. Os problemas de funcionamento que nos viñan trasladando os usuarios e a falta de adopción de medidas que mellorasen ese funcionamento. A xustificación en que se amparan o conselleiro e a directora xeral nas súas comparecencias e contestacións é dar grandes cifras. Faltaría máis que en todos estes anos non se incrementaran o número de viaxeiros, paradas, liñas, etc. Pero esa visión macro choca coa realidade do día a día dos usuarios. O Goberno galego despacha esta realidade sen atender debidamente as situacións que se van deteriorando. Trasladamos situacións concretas de determinadas liñas, da necesidade de abordar a situación dos traballadores, dos que acuden a hospitais, centros sanitarios, universidades, centros escolares e sempre nos atopamos con un discurso triunfalista que demostra moi poca empatía cos que sufren as incidencias diariamente. As queixas son variadas e toma especial relevancia o relativo ás viaxes que van a pé. O conselleiro, na súa resposta á interpelación, limitábase a recitar a normativa que todos coñecemos e a decir que esta se cumpría. Non di no mesmo os viaxeiros en moitas situacións e tampouco aquel conductor que gritou aos viaxeiros todos al suelo cuando percibía a proximidade da Garda Civil. A seguridade debe ser un aspecto prioritario á hora de facer cumprir as concesionarias as súas obrigacións, porque o Goberno galego afirma que fai un seguimento das obrigacións das concesionarias, pero isto tampouco se corresponde co que denuncian os usuarios. Estas situacións que vimos denunciando os socialistas víronse confirmadas por dúas informacións coñecidas recentemente. Unha información moi detallada sobre o número de quilómetros realizados polas concesionarias pon ao descuberto unha realidade que demostra que o Goberno galego non cumpre con todas as súas obrigacións e tamén demostra a necesidade de tomar medidas de maneira urxente. Denúnciase de forma moi documentada, como dicía, pola información que recibimos que hai operadores que non cumpren os quilómetros que deben realizar, de acordo coa concesión outorgada. Estímase que deixan de facerse 23 quilómetros de cada 100. Se o Goberno galego coñece esta realidade, convértese en cómplice. Estamos, como se denomina, ante unha auténtica amnistía quilométrica. Estímase que só 6 de cada 26 concesionarias actuais cumpren os quilómetros que lles corresponden. Isto é unha vulneración absoluta das obrigacións e do deber da Xunta de vixiar o cumprimento e é un gran prexuízo para os viaxeiros. Tamén se denuncian as axudas e subvencións en concepto de compensación, como axuda ao sector, que non son simétricas nin homoxéneas. Tamén coñecemos o informe da Valedora do Pobo, no que convén deterse no seu contido por ser unha fonte absolutamente fiable da situación que denuncian os viaxeiros e que corresponde ao ano 2024.
A foto que se deduce do informe da valedora indica as deficiencias que se deben corrixir e que coincide co denunciado de forma reiterada por este grupo socialista. Incumprimento de horarios, por ser parte esencial da calidade do servizo do transporte. Do cumprimento de horarios, sinala o informe, dependen os usuarios para acceder ao traballo ou ao centro sanitario, educativo ou cando teñen que facer un transbordo por non existir unha ligazón directa. Os labores de inspección tamén merecen atención do informe e considérase que os labores de inspección deben recorrer ás ferramentas dispoñibles actualmente. Sobre o problema reiterado, mencionaba anteriormente, de usuarios que van de pé, o informe sinala que esta é unha das grandes queixas máis reiteradas nas concesións interurbanas e indica que existe un baleiro legal e considera expresamente que a Xunta debe modificar as condicións sobre os traxectos sen asentos no momento de proceder a unha nova contratación do servicio. Como queiran que as novas licitacións están á orden do día, tamén é certo que por motivos en moitos casos descoñecidos por este grupo é imperioso que a Xunta atenda esta suxestión da valedora do pobo que este grupo asume e apoia. Tamén se menciona as dificultades para coñecer en tempo real o número de prazas libres nos autobuses. Este problema é certamente significativo e, sobre todo, o motivo, dado que se debe á pervivencia de un sistema mixto tan complexo para a adquisición de billetes como que se venden na web, na estación e no propio autobús. Isto imposibilita un coñecemento absolutamente necesario e que produce a frustración en moitos casos de non poder viaxar precisamente por esa imposibilidad de coñecelo. Esta é unha situación moi habitual e un caso moi significativo foi o de 20 persoas que quedaron tiradas na liña Vigo a Coruña. A todo isto débese engadir os problemas de transporte escolar xa denunciados aquí e as dificultades que sufren as persoas con discapacidade e con mobilidade reducida que tratamos hai uns días na Comisión Segunda e sobre os que non se obtiveron respostas satisfactorias da directora xeral. Termino como iniciaba. O Goberno galego non é un exemplo de transparencia e a situación do transporte público tan complexa require de facilitar toda a información e de auditar o funcionamento e as medidas adoptadas. A realidade é que non hai unha satisfacción entre os galegos e as galegas sobre un servizo tan importante como é o do transporte público interurbano. Polo tanto, votaremos a favor desta moción. Grazas. Moitas grazas. Quenda do Grupo Parlamentario Popular, señor Treno. Moi boas tardes, señorías. Decía vostede, señor Ríos, que o conselleiro lle trataba a vostede como se fora conselleiro, como se podía ser conselleiro. E entón, en resposta, vostede me trata a mí e me exixe respostas como se eu fora conselleiro, non? Entramos nunha dinámica un pouco extraña. Pero, mire, permíteme que lle diga que como potencial conselleiro, pois, na interpelación de fai 2 semanas, vostede lembraba que levaba 5 anos aquí xa de deputado, sendo o portavoz dos temas de mobilidade, 5 anos nos que vostede está a facer unha crítica despiadada contra o transporte público dos galegos, sembrando continuamente e ano tras ano dúbidas, facendo
insinuacións, apuntándose a todo tipo de teorías, cada cal máis estrambótica e inverosímil. Cada ano fai vostede dúas interpelacións, unha por outono e outra por primavera, como se isto fora o corte inglés. Despois ven coas mocións correspondentes. Despois trai tamén de vez en cando algunha PNL sobre algún problema puntual nalgúnha desas 3.600 liñas ou nalgúnha desas 59.000 paradas ou algúns deses 2.360.000 servizos do Plan de Transportes Público de Galicia, porque diso é do que estamos a falar, de 2.360.000 servizos que se prestan con transporte público. E esos servizos é algunha incidencia que ocorre, algún problema que ocorre, é estadísticamente imposible que non sexa así, é o que sirve para alimentar todo tipo de teorías estranas, para alimentar todo tipo de acusacións que fai o señor Ríos. É verdade que tamén utiliza vostede o Plan de Transporte Público de Galicia para justificar todos os incumprimentos que fan o Ministerio do Goberno de Sánchez. Cada vez que Galicia é maltratada polo Ministerio de Transportes, xa está aquí vostede para desviar a atención, para poñer o foco en algunha parada, en algún sitio, en algún retraso de algún autobús interurbán de Galicia, que é ao que nos referimos cando falamos do Plan de Transportes Público de Galicia. Vostede, señor Ríos, o único que busca é desprestixiar o noso transporte público dos galegos. Un transporte que con moito esforzo, moitos recursos e moitas horas de traballo de moitos profesionais da Xunta de Galicia conseguimos acadar. Un servizo de transporte público colectivo, galego, de calidade, eficiente e valorado polos galegos. Un servizo que permitiu rebaixar as tarifas, que permitiu mellorar a atención nas zonas rurais, modernizar o sistema de pagamento e tamén a información dos usuarios. E a pesar de todos estes logros, despois de 5 anos vostede sigue igual, coas súas insinuacións, coas súas sospeitas e co seu desprezo ao noso transporte público. Pero sabe que pasa, señor Ríos? Que desde que vostede é deputado, desde que vostede é portavoz de mobilidade, desde fai 5 anos o número de usuarios do transporte público medrou nun 64%, chegando a superar os 38 millóns de usuarios. Señor Ríos, e iso só desde que vostede é portavoz de mobilidade do Bloque Nacionalista Galego, un 64%. E cree vostede, non lle parece un pouco raro, non lle parece vostede un pouco raro que con ese discurso tan negativo, tan catastrofista, tan demoledor sobre o transporte público de Galicia, os galegos fixeran que se incrementara nun 64% o uso deste transporte? Menos mal que tan negativo como vostede di. Se o fixéramos ben, o mellor xa estaríamos triplicando, multiplicando por 4 o número de pasaxeiros. Pero, señor Ríos, sexamos un pouco serios. Con este aumento é lóxico pensar que a capacidade de algúns servicios en determinadas conexións ou horarios de maior demanda pois este habendo tensionada ou que poda haber unha incidencia. Nunca se negou que puidera haberlo. Pero este incremento tan importante do uso do transporte público en Galicia non é a casualidade. É o froito dunha aposta do Partido Popular e do Goberno galego por poñer a disposición dos usuarios un transporte interurbano moderno, de calidade, útil e accesible. E ademais o fixemos sin ningunha colaboración. É moito menos do Bloque Nacionalista Galego. Porque o Bloque Nacionalista Galego fala de transporte público, pero hai que mirar o que fai onde goberna. En Pontevedra non existe. Non existe transporte público urbán en Pontevedra. Ese servicio ten que prestar a Xunta de Galicia con transporte interurbán. O sea, se alguén de Pontevedra quere moverse dun lado de Pontevedra a outro, ten que utilizar o transporte interurbán da Xunta de Galicia para poder facer ese desplazamento, porque o Concello non o presta. Ou tamén falando mal das empresas que logo vostedes, por exemplo en Santiago, seguen a contratar. Claro, é que ven aquí, vostede e todo, fai esas insinuacións, pero logo vostedes ven que lle pagan a estas empresas. Ou, por exemplo, tampouco fan vostedes por impulsar esa figura que son os dos simus, que precisamente faría que muitísima xente que utiliza o transporte interurbán como se fose transporte urbán, que colasen moitas veces porque os van a utilizar con ese sentido. Absolutamente ninguna. Vostedes non queren prestar simus, nin queren acollerse desa figura en ningún sitio. Vostedes non están a axudar ao transporte público.
Pero decía que houve un éxito. Eu quero salientar dous aspectos que respaldan o éxito do transporte público de galego, o que provocaron o éxito, o que son os causantes do éxito do transporte público. Un importante investimento. Para o próximo ano vamos a destinar 160 millóns de euros para o transporte público de Galicia e tamén amplísima oferta de servicios que permite a completa cobertura territorial a pesar da enorme dispersión poboacional da nosa comunidade. Señorías, estamos moi orgullosos de que o 97% dos galegos teñan unha parada de bus interurbán a menos de 1 kilómetro do seu domicilio. Polo tanto, señoría, creo que podemos decir que o transporte público por estrada está moito mellor agora do que estaba cando vostede empezou a sembrar dúbidas sobre o mesmo. E os feitos confirman o que digo. Hoxe temos 2.700 liñas máis que cando vostede empezou a ser portavoz de mobilidade. Temos 38.800 paradas máis que cando vostede empezou a ser o portavoz de mobilidade. E fanse 1,3 millóns de servicios máis que cando vostede empezou a ser portavoz de mobilidade. Señorías, obxectivamente, o plan de transporte público de Galicia está a funcionar e funciona correctamente. Pero vostede iso xa o sabe, señor Ríos. Eu o teño por unha persona inteligente, inda que a veces podamos exagerar cousas, créame, penso que vostede é unha persona inteligente. E sei que a máis é coñecedor dos datos que eu lle traslado e dos datos do plan de transporte público de Galicia. Por eso, hai que preguntarse por que vostede segue coa mesma teima. Ao principio, eu sempre pensei, eu a veces tamén sou así un pouco inocente, sempre penso que os demais teñen boas intencións, non? E pensaba que vostede realmente facía todas estas preguntas e que lle preocupaba era o que quería contribuir a mellorar este servizo. Sinceramente, pensei que era por iso. Pero agora non teño a máis mínima dúbida de que vostede é un peón máis da UPG. Que vostede o único que está a facer é cumprir co que lle manda a UPG. Vostede só quere axitar as rúas, só quere conflictividade, só quere crear tensión e malestar. E para iso, pois se serve vostede de insinuacións, de acusacións, de difundir información falsas, e iso é para o que creou o Bloque Nacionalista Galego, para facer política de pancarta e criticar, non? Agora, a última ocurrencia do señor Ríos é falar do sistema da explotación, do procedimento do contido da contratación do Plan de Transporte Público de Galicia, dos proxectos de explotación, dos kilómetros realizados, da axuda da orden de compensación. E dígolle, señor Ríos, o mismo que lle digo sempre. O goberno galego actuou en todo momento con suxeición estricta á legalidade vixente, o marco competencial que lle corresponde e aos principios de boa administración que deben rexer para a administración pública. O proceso de contratación, de implantación e de seguimento do novo modelo de transporte público de Galicia responde a un exercicio de planificación rigorosa, transparente e controlada, orientada á modernización do servicio, a garantía da súa continuidade e a protección do interese xeral con fin de dar un mellor servicio á cidadanía. E xa para rematar, quero reiterar o noso compromiso coa transparencia e coa rendición de contas. Mas rexeitamos firmemente as insinuacións que vostede está a facer de irregularidade ou de opacidade e que, ademais, tamén se desprenden da moción presentada por carecer de base xurídica e de fundamento técnico e de non axustarse á realidade. Pero todo isto a vostede dalle absolutamente igual, porque vostede vai seguir co seu, coa súa matraca, día tras día, mes tras mes, ano tras ano, e os galegos van a seguir cada día, cada mes, cada ano, confiando máis no transporte público de Galicia. Moitas gracias. E se agora estamos medrando un 64%, haberá un día que vostede e eu debatamos cando chegue o 100%. Pero eu seguirei representando a maioría deste Parlamento. Rematou o seu tempo, señor Treno. Moitas gracias. Antes de darlle paso ao peche do autor da moción, damos a benvida e saudamos os alumnos e alumnas do Colexio Diocesano María Auxiliadora de Lugo. Benvidos e benvidas ao Parlamento, a todos vós e ás persoas docentes tamén. Agora sí, para peche, ten novamente a palabra o señor Ríos Santomé.
non sei se está isto, ahora sí. Gracias, presidenta. Señor Trénor, vexo que o golpe foi duro, Vexo que o golpe foi duro que vostede 15 segundos lle dedicou a todo o que eu lle dixen e despois simplemente viu con datos recesos e con cuestións que non viñan moito a conto. Mire, eu voulle dicir varias cuestións. Dos casi 64 millóns de kilómetros comprometidos nas 126 concesións de transporte público, deixáronse de realizar 8 millóns e medio de kilómetros, que representa o 13,35% do total. Estes kilómetros supoñen 280.000 expedicións menos e máis de 30 concesións ni sequera cumplen os kilómetros básicos. Vostede non foi capaz de rebatir ningún dos datos que din eu hoxe aquí. De rebatir datos que son datos oficiais da Xunta de Galiza. Non foi capaz de rebatir nin só un deses datos. Eu non critico o servizo de transporte por criticalo, eu critico a vostedes, pola súa xestión, pola súa execución, polo seu deseño. E non se confunda, eu non insinúo nada, eu digo as cousas claramente. Eu creo que en ningún momento me vou con insinuacións, senón que eu digo as cousas claramente e acuso sin ningún tipo de problema, porque creo que o que estou facendo é o que teño que facer e creo que ademais teño razón e vostedes non son capaces nunca de rebatir ningún dos datos que dou hoxe aquí. Pero vamos a ver máis cousas, señor Trénor. Eu traio, vexo que me ten bastante seguimento das PNLs, das interpelas, cando as fago, cando non as fago. Sorpréndese de que eu Sí, sorpréndese despois dicindo que ahora descubre que eu sou un peón da UPG ou non sei que, bueno, debería revisar un pouquinho máis a miña trayectoria e vería que non se podía saber, non? Pero bueno, esas son as súas teimas, señor Trénor. Pero mire, eu intento desviar a acción do Goberno do Estado en materia de transporte. Pero vai moi pouco. Vostedes, o grupo parlamentario do Partido Popular no Senado, viu de eliminar a Galiza na referencia a tren de proximidade no proxecto de lei de mobilidade sostible. Ali onde poñía que Galiza iba a contar con este servizo, que íbamos a ver como se iba a implantar, como nos iba a implantar, vostedes, da man do alcalde de Ferrol, o señor Rei Varela, da man do senador Balseiro, vostedes nunha emenda no Senado borraron dun plumazo a palabra Galiza e puxeron que en todas as comunidades autónomas. Eso que lle importa ao Partido Popular a mobilidade do noso país, o dereito dos galegos e das galegas a ter un transporte público. Iso, da man do alcalde de Ferrol, da man do senador da Mariña, vostedes borraron a Galiza dun plumazo no Senado e votaron a favor tamén de facelo no Congreso. Por lo tanto, leccións, señor Trénor, ningunhas. E despois fala de Pontevedra. Vostede sabe que a propia Voz de Galiza outro día poñía como exemplo o coche de punto da cidade de Pontevedra, o servizo municipal do coche de punto de transporte baixo demanda do Concello de Pontevedra como un exemplo do que se debería facer en todo o país. Vostede, de verdade, que ven aquí a falar con algún tipo de rigor ou ven só a encher minutos para non rebatir absolutamente nada do que eu estou dicindo. E despois xa, e remato, presidenta, é de traca, señor Trénor, que vostede me diga que o que eu pido na moción, que é pedir información de todo o que se leva facendo nos últimos anos, vaya vostede ao Saegal e mire os kilómetros que hai ali postos. Botará as mans á cabeza. E non terá o pudor de vir aquí a decir o que ven decir. Sin base, que eu por pedir información fago sin base legal, sin base xurídica e demais. Quen actúa sin base xurídica son vostedes, dándolle prórrogas, regalándolle cartos públicos ás empresas de transporte por incumplir os seus servizos, señor Trénor. Por lo tanto, déixense de palabrería baleira, póñanse a traballar, denos a información que nos ten que dar e deixen dunha vez de utilizar os fondos públicos para tapar as vergoñas do Partido Popular e para beneficiar as grandes concesionarias de transporte. Máis nada. Moitas gracias. Continuamos coa seguinte iniciativa do Grupo Parlamentario Socialista de Galicia por iniciativa da Ana Silvia Longueira Castro sobre a postura do Goberno galego ante a defensa da cooficialidade da lingua galega no Parlamento Europeo.
A esta moción presentouse unha emenda do Grupo Parlamentario Popular por iniciativa de don José Luís Ferro Iglesias. Para defender a iniciativa ten a palabra a señora Longueira. Gracias, presidenta. Hai un refrán por aí. Bueno, bos días aos que estades hoxe por aquí. Benvidos ao Parlamento. Hai un refrán que se di por aí que ofrecer e non dar aos parvos fai alegrar. E esta é unha máxima que a veces alumea por esta Cámara, porque por un lado hai unhas leis que a veces traemos por aquí que son como de papel pergamino, nas que as boas intencións e o pouco desenvolvemento son as características esenciales. Véase Lei Paz Andrade, véase Lei Cultura Inclusiva, que son un compendio no que se cumpre o dito de ninguna mala palabra ni unha boa acción, a veces porque non hai interese en dotalas económicamente e outras veces porque non hai unha capacidade de idea resolutiva sobre a mesma. Por outro lado, está esa práctica tamén de aprobar mocións e proposicións non de lei que non van a pasar de aí, que van a quedar nesta Cámara, aquí, entre estas madeiras, e apróbanse nunca máis, como o colapso dunha estrela supernova que apagas e pum, xa acabou e pasou o día, pasou a romería. Así que, coñecidas estas características, desde o Partido Socialista insistimos novamente, que para que desde aquí, cos apoios de todos os grupos, como xa fixemos a unha outra ocasión, demos ao galego o estatuto de lingua oficial na Comunidade Europea, no Parlamento Europeo. Xa arrancamos de aquí un acordo entre todos os grupos no seu momento, basicamente porque eu creo que todos, aquí dentro, lo menos, aquí dentro, estamos de acordo que si levamos o galego como lingua cooficial ao Parlamento Europeo, estamos dándolle un pulo, estamos dándolle unha forza a un problema que ten Galicia hoxe en día, e aquí hai moita xente nova, que é que o galego está esmorecendo. Nada vería máis solícito neste momento e máis inmediato que nos puxéramos de acordo non só aquí, senón fora, e levar o galego como lingua cooficial no Parlamento. Dixo outro día o conselleiro de Cultura, cando traía a interpelación que deu lugar a esta moción, que el non veía o motivo daquela interpelación e, polo tanto, desta moción, que era máis o que nos unía que o que nos separaba. A mí me parece unha frase preciosa para iniciar as boas relacións, pero non é do todo certo. Realmente é unha lástima, pero non é do todo certo. El decía que, por suposto, que apoiaba a iniciativa. Lástima que non o fixeran os do Partido Popular cando o noso portavoz, José Ramón Gómez Besteiro, fai pouco máis de 2 anos, defendía a cooficialidade do galego no Congreso dos Deputados. E nós argumentábamos que traíamos esta Cámara ás veces que seña necesario a nosa proposta para acadar esa cooficialidade que, se ben xa nos puxemos de acordo, non fomos capaces de que fora cooficial en Europa, porque a realidade é que están poñendo en práctica unha táctica que ten máis que ver co seu posicionarse para un asalto ao poder da man de Vox que realmente levar o galego á cooficialidade en Europa. Voltan a facer desto un problema político, igual que o fixeron no ano 2009. No ano 2009 colleron o idioma e fixeron un problema político que por un puñado de votos deu como resultado que leven aquí todos estes anos. Claro, hoxe isto xa están vostedes afianzados, maioría absoluta. Si, sabes que o señor Lorenzo falla moitísima gracia. Non me extraña, leva aí sentado moito tempo. Tamén me alegraría. Entonces, maioría absoluta tras maioría absoluta, isto está consolidado e vostedes voltan a traer en esta legislatura que o galego desfanse de un plan xeral e voltamos a facer do galego outra vez ese sinónimo de traballo para a Consellería de Cultura. E nós facilitábamos esta cuestión dicindo, bueno, pois Europa é un camiño directo. Europa é unha boa medida para que este decaemento da lingua, este problema nos que nos vemos metidos, poida rexurdir desta situación. E é certo que o galego seña lingua cooficial en Europa é un dos acordos que se acadou, pero é máis certo que nos tempos que corren para a cultura galega este pulo vostedes de algunha maneira o disfrazaron en Europa. E por que o digo? Porque teñen vostedes ali a un parlamentario que é o señor Pons que non pacta
cos conservadores europeos para conseguir que o galego seña lingua cooficial en Europa. O señor Pons poentea os conservadores, que serían os seus homólogos en Europa, e vai directamente á extrema dereita. E co apoio da extrema dereita estánse impedindo que tanto o galego como o catalán como o euskera señan linguas cooficiais. E isto é así. Non hai outra realidade máis que esa. Vostedes nos están escondendo o que aquí aparece como unha pátina de bon levar, e o que di as frases que di o seu conselleiro, é máis o que nos une que o que nos separa. Posiblemente, pero o que nos separa é unha alianza do Partido Popular, da man do señor Vox, do señor Pons, cos ultradereitistas que están en Europa. Entón, a mí me gustaría que de unha vez por todas isto quedase claro, é dicir, nós estamos ca mellor das disposicións, e eu volto a repetir, incluso estamos nesas comisións, porque tamén volto a repetir, o Partido Socialista é un partido que ten institucionalidade e que tende a man a este tipo de iniciativas, porque, bueno, está ben escoitar a todo o mundo, sabendo que son comisións que vostedes fan para, bueno, un lavado de imaxen ou levarnos a algún terreno que ainda non sabemos cal será. Pero nós aceptamos estar aí, coa maior das bonomías, coa maior das sinceridades, e que pode haber en política. Pero o que fan aquí vostedes é unha trampa. Fanlle vostedes unha trampa aos galegos, aos votantes. Vostedes están dicindo que sí, pero teñen o recado do seu deputado en Madrid, que a súa vez manda o recado ao señor Pons para que non o faga en Europa. Entonces, eu creo que podemos estar dándolle voltas a este tanganillo todo o que queda de legislatura e non vamos a chegar. Tamén é verdad que nós vamos a traer aquí esta iniciativa cada 2x3, porque ten que quedar constancia que isto, pola súa parte, non ten ningún apoio fora de aquí. E donde temos que buscar o apoio é fora. Por iso ven aquí esta moción, ademais, con cuestións moi concretas de iniciar unha campaña na que se visibilice o que suporía a cooficialidade da lingua galega no Parlamento Europeo, elaborar un dossier sobre a impronta da cultura galega, realizar un informe sobre a xeración de emprego e fluxo económico e impulsar un plan de relacións institucionais e diplomáticas con representantes dos diferentes grupos políticos, especialmente os de orientación conservadora e liberal. Entón, eu creo que sería bon para todos que puxéramos as cartas en riba da mesa. Se hoxe sale de aquí aprobada novamente esta moción, non o sei, sempre para min é un misterio. A min a última vez sorprendeume con moita alegría o señor Ferro, pero non o sei, porque despois o resultado entendo que non está na súa vontade, que está na vontade dos estranos coa que vostedes pactan en Bruselas. Entón, eu creo que sería ben que hoxe aclarásemos si isto que nos pedimos na moción, que basicamente que teñamos ese apoio propagandístico, institucionalizable e, ademais, divulgativo, vostedes estarían de acordo. Porque isto tamén nos obligaría a que isto estuviera que iniciar aquí en Galicia e que entonces se vira que desde Galicia todas as forzas políticas estamos de acordo en que o galego seña a lingua cooficial en Europa xunto a outras. Así que espero as súas aportacións, espero os seus argumentos e xa volto a decir novamente, voltaremos ás veces que faga falta a traer aquí esta iniciativa e, por suposto, esta moción. Moitísimas gracias. Gracias. Grupo Parlamentario Popular, señor Ferro. Bo día a todos, moitas gracias, presidente. Bo día, señorías. Quero, por suposto, tamén, desde o noso grupo, saudar o Colexio Diocesano María Auxiliadora de Lugo. Como vedes, hoxe falamos do galego e vos tendes unha gran responsabilidade, porque sodes a xeración de alumnos que nunca tivo Galicia tan ben preparada no coñecemento do galego. Por eso, sodes o futuro da nosa lingua.
Bueno, non vamos a falar, señora Longueira, de aprobacións de iniciativas que despois quedan en nada, senón podíamoslle preguntar ao noso compañeiro Rodríguez en torno á AP9, el sabe moito deso, espero que non me cite nin me pida a palabra por alusións. A lingua galega, indo xa ao tema, é unha parte esencial da nosa identidade e todos os que estamos aquí compartimos a responsabilidade de defendela e promovela. Nesta cuestión, como xa teño invocado aquí moitas veces, é moito máis o que nos une que o que nos separa. A promoción e a defensa do galego é un compromiso compartido de todas as forzas desta Cámara, de todos nós e, sobre todo, da sociedade galega. Por tanto, non aceptaremos que se presente unha cuestión como se existise unha falta de vontade política para defender a nosa lingua. Esa vontade é firme, está acreditada con feitos. A moción que se nos presenta fala de impulsar a cooficialidade do galego no Parlamento Europeo. É esta unha aspiración lexítima, ben intencionada, pero tamén é unha cuestión extraordinariamente complexa tanto desde o punto de vista xurídico como económico e institucional. Non depende nin da Xunta de Galicia, do Goberno galego, nin diste Parlamento. Depende dos acordos no marco da Unión Europea, que afectan a todas as linguas oficiais dos Estados membros. E iso require negociacións multilaterais, recursos moi importantes e, sobre todo, consenso político a nivel estatal e europeo. Por iso consideramos que non é realista nin responsable aprobar unha moción que comprometa a Xunta a iniciar campañas e plans diplomáticos sen ter asegurada a viabilidade xurídica e orzamentaria desta proposta. Se queremos fortalecer o galego, debemos centrar os nosos esforzos nas prioridades que realmente marcan a diferencia, aumentar o seu uso social, garantir a transmisión interxeracional e promover a súa presenza nos ámbitos tecnolóxicos e digitais. Eses son os retos e nese camiño debemos traballar xuntos. Por iso, desde o noso grupo parlamentario tendemos a man para seguir traballando en todas as iniciativas que reforcen o galego, que melloren a súa aprendizaxe, que impulsen a súa presenza nos medios e nas novas tecnoloxías, pero non apoiaremos propostas que non teñen a día de hoxe encaixe real nin garantía de resultados efectivos. No Grupo Popular somos coherentes. Estamos a favor da presenza do galego no Parlamento Europeo. Así o aprobamos por unanimidade nesta Cámara. Agora o traballo corresponde a outros. Hai algún ministro por aí que ten que traballar, o señor Álvarez. E porque somos coherentes, presentamos unha emenda pedindo exactamente o que xa aprobamos todos os deputados que estamos aquí nesta Cámara. E temos que presentala para que lles quede clara a nosa postura sobre o galego no Parlamento Europeo. Pero, señorías, o que non depende do Goberno galego nin deste Parlamento é que a nosa lingua sexa cooficial no Parlamento Europeo. O Goberno galego aposta porque a nosa lingua se espalle máis alá das nosas fronteiras, para que sexa unha voz viva por todo o mundo. E isto demóstrase con feitos. Por iso lles quero citar e lembrar as colaboracións periódicas da Secretaría Xeral da Lingua fora de Galicia. Colaboracións con múltiples asociacións culturais e centros galegos tanto de España como do resto do mundo, de Madrid, de Barcelona, de Avilés, de Bilbao, de Hannover, de Lausanne, de Bos Aires, de Habana. Colaboracións con escolas oficiais de idiomas en Barcelona, en Ponferrada e en Madrid. Convenios de colaboración con universidades, bolsas de formación e programas de lectorados en Alemania, Argentina, Austria, Brasil, Croacia, Irlanda, Polonia, Italia, Reino Unido, etcétera, etcétera, etcétera. Todo isto amosa que o Goberno galego preocupa a promoción da nosa lingua no exterior e leva a cabo todas as accións que dependen del. Por iso, señorías, leccións sobre promoción da nosa lingua no exterior, poucas. Creo que non é o Goberno galego sospeitoso de estar en contra de que o galego se fale en Europa. Agora ben, é a modo de reflexión, e fago, como sempre, en ton construtivo,
E, como sempre, debería ser así, porque cando tratamos cuestións que nos unen a todos como galegos. É difícil explicar que estemos dispostos a investir cantidades para levar o galego ao Parlamento, fálase, como saben, de 44 millóns anuais que nos costaría eso, sin embargo, calen ante incumprimentos do Goberno Central nos seus compromisos con Galicia. Refírome ao financiamento pendente do proxecto NOS, unha ferramenta estratégica que situaría o galego na vanguarda tecnolóxica, na intelixencia artificial e nos novos modelos de comunicación. Un proxecto avalado por expertos, necesario, transformador e, malia todo, ignorado polo Estado. Tamén podemos lembrar a non tradución do programa Atenea, o programa de xustiza ao galego, o reparto dos fondos audiovisuais destinados ás linguas cooficiais. Os datos son moi elocuentes, señorías. Miren, Cataluña recibe o 80% deses recursos, mentras Galicia non chega a recibir nin o 5%. Como se xustifica esa desigualdade? Defenden así vostedes a pluralidade lingüística ou é que non cree o Estado no gran talento do noso sector audiovisual? Miren, precisamente hoxe o conselleiro vai a visitar a rodaxe da película, da serie, Pensión Incompleta, a primeira produción na que se utilizan as 4 linguas oficiais do Estado español. A Gadic vai aportar 240.000 euros a esta produción. Eso sí que é defender o noso sector audiovisual. De pouco vale facer uso do galego no Parlamento Europeo se despois non reclamamos para o galego recursos e investimentos e encima deixamos que Galicia quede atrás porque outros territorios acaparan case todo o financiamento. A incoherencia está clara, é evidente. Non se pode priorizar un xesto simbólico fora de Galicia e calar ante a discriminación que sufrimos na distribución dos fondos dentro do noso propio país. Non se pode pedir un esforzo económico para falar galego no Parlamento Europeo e ao mesmo tempo asumir o silencio que o Estado non cumpre cos seus compromisos en materia lingüística con Galicia. É unha cuestión de dignidade institucional, é defender o que é noso con serenidade, pero con firmeza, porque o futuro do galego non se xoga no Parlamento Europeo nunha intervención puntual de algún deputado. O futuro do galego xógase aquí, neses alumnos que acaban de abandonar o hemiciclo, nas nosas aulas, nos nosos proxectos tecnolóxicos, no noso tecido audiovisual, na capacidade de crear contidos e oportunidades desde Galicia para o mundo. Non fagamos do galego, do noso idioma, unha bandeira de división, porque é algo que nos une a todos, repetímolo todos. Esta moción non é realista, señora Longueira, non é viable, e, sobre todo, non responde ás prioridades nin de Galicia nin do galego, que son outras que precisan neste momento. Moitas gracias. Gracias. Grupo Parlamentario Mixto. Gracias. Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, señora Taibo. Grazas, presidente. En primeiro lugar, adiántolles que imos apoiar esta moción, aínda que hai algúns aspectos que nos parecen relativos ou cuestionáveis e poden distraer un pouco do obxectivo do que estamos a falar aquí, no que parece ser que sí que concordamos os grupos. Apoiarémosla dentro deste espírito construtivo. O que aquí se aludía é porque nos parece verdadeiramente importante transmitir, e agardamos que poida ser así, a pesar da intervención que acaba de facer o señor Ferro, que se poida transmitir a unanimidade deste Parlamento novamente a respecto da importancia da presenza da oficialidade do galego na Unión Europea.
Porén, hai algunhas cousas que pensamos que non fican de todo claras aos outros grupos. Non, a nos parecenos moi importante que o galego é fundamental, que o galego sexa oficial na Unión Europea, mas non é só unha cuestión simbólica, non é só, señor Ferro, unha cuestión de que se fale un día nun pleno sen máis. Iso ten outra serie de consecuencias que creo que en algún momento nos teremos que deter a falar delas máis profundamente, porque o significado que isto ten para nós é que hai moitos sectores nos que a legislación europea obriga a que estén presentes as linguas que son oficiais no Estado, pero que tamén teñen que ser oficiais da propia Unión. E iso limita a presenza do galego en moitísimos sectores moi importantes para a vida diaria da cidadanía, como que teñen que ver co consumo, contratación pública, etcétera, etcétera. Entón, parécenos que non é só unha cuestión simbólica e que por iso é necesario mostrar esta unanimidade. É certo, e aí sí que vou concordar co señor Ferro, seguramente sexa no único no que concordemos hoxe, en que é preciso avanzar tamén noutros ámbitos no que ten que ver cos deberes da Administración do Estado en Galiza a respecto do idioma. Aí calquera cidadán, calquera cidadá sabe que ante moitísimas xestións que temos que facer no día a día, váyase a Axencia Tributaria, váyase a Dirección Xeral de Tráfico, etcétera, etcétera, é prácticamente imposible utilizar o galego ou hai que facelo con moitísimas trabas. E aí pensamos que hai moita marxe de mellora. Porén, para nós é importante facer hoxe tamén mención un pouco a historia de cal é o apoio verdadeiro que fai o Partido Popular e este goberno a presenza do galego nas diferentes institucións e diferentes instancias, porque se está a falar aquí de que a lingua que nos une, de que o alumnado que estaba aquí hai uns minutos é o futuro da nosa lingua, que estamos a traballar para iso, mas despois, na práctica, isto non se chega a concretar. Xa facía mención a señora Longueira a que xa se aprobou hai uns meses, en concreto no mes de maio, unha iniciativa na que se pedía a oficialidade do galego na Unión Europea. Aprobouse por unanimidade. Que acontece? Que uns días despois, o Partido Popular estaba a manobrar en contra desa oficialidade. Estaba a pedir ao señor Feijóo, recoñecido declaradamente, estaba a pedir aos gobernos homólogos, aos gobernos do seu partido na Unión Europea, que parasen como fose esta proposta que estaba a tentar levar adiante o goberno do Estado. Non é a primeira vez que o Partido Popular traballa en contra de que o galego aumente presenza, aumente usos, aumente incluso valor simbólico. Aquí a nosa compañeira Mercedes Queixas trouxo unha proposta en setembro de 2023 para que o Parlamento galego pedise que a Xunta apoiase o uso das linguas cooficiais no Congreso dos Deputados, entre elas, lóxicamente, o galego, e o señor Ferro daquela dixera que hai problemas máis prioritarios. A nos parecenos importante lembrar hoxe, e farémolo todas as veces que sexa preciso, que o Estatuto de Autonomía de Galiza di que os poderes públicos de Galiza garantirán o uso normal e oficial dos dous idiomas e potenciarán o emprego do galego en todos os planos da vida pública, cultural e informativa. Isto implica unha obriga da que non poden vostedes facer obxección de conciencia. Este goberno galego non pode facer obxección de conciencia na defensa da presenza do galego en todos os ámbitos. En novembro de 2023, máis de 30 representantes de entidades públicas e sociais publican unha carta promovida pola Mesa pola Normalización Lingüística pedindo aos Estados membros que voten a favor dese recoñecemento da lingua galega na Unión Europea. Este apoio reitérase en xullo de 2025, en setembro deste ano volve a recibir novos apoios. En febreiro deste ano, a Comisión Mixta para a Unión Europea aproba co apoio do Partido Popular unha proposición non de lei formulada por Vox para instar o Goberno de España a cesar de maneira inmediata nos seus esforzos por establecer a oficialidade das linguas regionais españolas, literalmente, nas institucións da Unión Europea. Ese é o xeito no que entende o Partido Popular o seu apoio á oficialidade da Unión Europea, do galego na Unión Europea. Nese mesmo mes de febreiro deste ano, en resposta á mobilización, parece que non lles gustan moitas mobilizacións, só lles gustan algunhas, temos que lembrar unha vez máis a respecto do idioma da lingua galega que tipo de pancartas son as que colle o Partido Popular daquela
lembremos, por favor, que esta mobilización do ano 2009 foi apoiada por Falange Auténtica, xa que falan vostedes tanto dos colectivos e da xente da que se rodea o Bloque Nacionalista Galego, dos que non nos temos que avergoñar. En fin, movilizacións e movilizacións. Ante esta movilización convocada pola plataforma Queremos Galego, o presidente Rueda volveu falar unha vez máis, igual que fixera en 2009, da imposición do galego. Mentres tanto, insistimos en que a presenza do galego na xustiza é inferior ao 1%. O presidente Rueda, facendo unha vez máis obxección de conciencia do propio Estatuto de Autonomía, considera que unha lingua que está en menos dun 1% na xustiza, queremos impoñela. En fin, seguimos insistindo. En maio deste ano xa se aprobou unha proposta para que o Parlamento apoiase a declaración de oficialidade do galego na Unión Europea e uns días despois Feijóo recoñeceu, o Partido Popular recoñeceu que Feijóo estaba a facer lobby contra esta mesma proposta. O presidente Rueda, na conferencia de presidentes de xuño de 2025, falou, simplemente saudou en lingua galega, despois pasouse ao castelán, porque para el iso é unha conferencia dos pinganillos e el quería ser entendido sen intermediarios. Eu son traductora, pídolle respecto para todos os licenciados e graduados e graduadas en traducción e interpretación, e lembren tamén vostedes que esta proposta da oficialidade, esta solicitude que facemos de oficialidade do galego na Unión Europea tamén pode xerar emprego para moitos galegos e galegas e iso debe ser tamén a súa prioridade xunto coa defensa da lingua galega. A maioría absoluta do Partido Popular no Senado tumba a iniciativa para estender o uso das linguas oficiais en todos os debates e textos do Senado. O Partido Popular, unha vez máis, traballando, votando en contra da presenza da lingua galega. O presidente vasco e catalán remiten unha carta aos ministros de Exteriores da Unión Europea pedindo oficialidade do galego. O presidente Rueda rexeita participar desa petición. Daquela, o presidente vasco pide que o galego sexa oficial na Unión Europea, o presidente catalán pide que o galego sexa oficial na Unión Europea e o presidente galego non, esquecendo unha vez máis as súas obrigas. En definitiva, para nós, se esta moción se aproba, sería unha boa noticia, porque sería unha mostra da unanimidade a respecto da oficialidade, da proposta de oficialidade do galego na Unión Europea, mas tamén temos que recoñecer que con declaracións de intencións non amañamos nada. Mentres estamos a debater isto, o Goberno galego mantén a prohibición de que se impartan materias científicas e técnicas en galego. Exclúe a presenza do galego dos programas de fomento de lectura da prensa escrita. A xustiza, como dicimos, ten o galego prácticamente desaparecido. A lingua galega na administración pública tamén resulta anecdótica en moitas situacións. O Goberno galego esquece os datos das enquisas cando non di que simplemente que son erróneos ou que son culpa das persoas que veñen de fora. En definitiva, o Goberno galego segue a falar de imposición. Para nós, para que o galego siga vivo, é preciso usalo, garantir a súa presenza en todos os aspectos da vida. Moitas grazas. Gracias. Grupo autor da moción, señora Longueira. Gracias, presidente. Mire, señor Ferro, a seguridade xurídica digo yo a eu. É o señor Feijóo. É o señor Feijóo que lle vai a dar a seguridade xurídica. Igual que tuvo a seguridade xurídica de meternos neste fregado, pode ter a seguridade xurídica de levantar o veto ao señor Pons e que non nos faga estar ali esperando a que os da ultradereita digan que sí a entrada do galego. E eu sinto moito, porque xa sabe que eu con vostede teño unha boa entendencia, o sea, que me dá lástima que non lle poda facer caso ao que nos propón aquí, pero é que non hai máis. Eu sinto moito que teñan vostedes este compañeiro en Madrid. Meteuno neste fregado, depois foise. Pero deixounos aquí co problema montado a cabalo e non damos salido del.
E é unha lástima, realmente é unha lástima. Falaba vostede do audiovisual. Dannos o reparto dos fondos igual que nas outras comunidades. Unha cousa bastante equidistante. Ahora, díganme vostedes que facemos coa galega e o audiovisual. Díganme vostedes que os nosos creadores audiovisuais fan a súa carreira de costas a unha televisión. Teñen que ir a Madrid a traballar, e teñen que ir a Madrid a facer outro tipo de programas, outro tipo de axudas técnicas que non o hai aquí, porque non atopan traballo aquí, porque son faviñas contadas, e van todas polo rego. Ese é o audiovisual galego que, por certo, boísimos profesionais e boísimos produtos, moitos deles a costas de Galicia, o sea, de costas a Galicia, de costas a Galicia. Ese é o audiovisual. A gran maioría del, que outro día quedábame o abrallada porque basicamente a Oliver Laje pois ganara un Óscar ou está promovido un Óscar porque nós lle dimos para arriba. Bueno, igual lle deron aí unha subvención, pero digo eu que este home terá un mérito propio, aparte de ser listo, digo eu. Falaba vostede tamén do programa Atenea. Bueno, mire, aquí hai un programa que se falaba do Minerva cando ganou o señor Alberto Núñez. Iban a implantar o programa Minerva no ano 2010. Despois gobernaron vostedes un rato co señor Rajoy. Nunca se plantou o Minerva. Agora hai un convenio co Estado para o programa Atenea, que tuveron vostedes que poñerse de acordo. Van a implantar en xaneiro, pero se non se fixo é porque non daban chegado a un acordo, non porque o Estado non quixera. Non porque o Estado español non quixera. Pero vamos a outra cousa. O marxen de toda a cuestión romántica e poética que pode ter a defensa da lingua como parte de nós mesmos, eu falolle de números. De números porque moitas veces cando estamos falando de cuestións aspiracionais ou de percepcións, os números poñen as persoas do seu sitio. E os números din, gastando simplemente a mitade do que, o sea, gastamos 20 millóns oficialmente en publicidade nos orzamentos da Xunta. Vale, son 40 millóns o que nos costa o galego, o que lle costa o Estado galego. Pero é que a volta desto, o retorno desto, o traballo que hai para os traductores, para os creadores, para as empresas galegas de produción cultural, incrementarían o Produto Interior Bruto Galicia. Entón, eu non sei como unha medida deste tipo que trae riqueza a Galicia e trae riqueza a un sector precarizado que é o sector cultural, non somos capaces de darlle pa diante. É que seríamos máis felices, todos. E aí sí que vostedes poden aí apuntar o tanto de ter os Olivers Lagers, esos e darlle para arriba e decir que nos dan os Óscars porque o Conselleiro de Cultura pois está aí apoiando a lingua galega. Pero o outro non, o outro é, bueno, que sigamos vivindo nesta fame que temos todos, que non ten xeito. Entonces, eu sinto moito non darlle pa diante as súas propostas, as súas enmendas, porque son de sustitución. Se foran de engádega, me parece maravilloso, pero son de sustitución. E nós queremos que quede de relevancia que se iniciamos unha campaña, é claro que a podemos facer. Como non vamos a poder facer unha campaña que nos leve? Ou vostedes non van ali a Argentina, non vai o señor Rueda, o Colexio Galicia, non están por ali falando de castelao en galego. Como non vamos a poder facer isto? Europa está máis cerca, costanos menos. Remate, por favor. Entonces, ahora mesmo. Entonces, claro que lle podemos dar, claro que hai seguridade xurídica. A mesma seguridade xurídica nas que nos meteu o señor Núñez Feijóo cando no 2009 se puxo detrás dunha pancarta. Sinto moito non poder ter en conta as súas alegacións, pero en calquera caso, as súas enmendas, en calquera caso, non é esta última vez que pasarei por aquí a rogar que vayamos todos xuntos a Europa. Ustedes, por favor, pídanlle ao señor Feijóo e ao señor Pons que se retraten. Gracias. Procedemos á votación das mocións. Pechen as portas, por favor. Comenzamos votando a do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, iniciativa de doña Adriana Fernández González sobre as condicións laborais do persoal dos centros de discapacidade, dos centros de menores e das escolas infantiles de Galicia. Non se presentaron emendas, votamos. Pero, espera que a ver como vai isto. Ahora. Ahí va.
Presentes 70 máis 2, afirmativamente 35, en contra 37, polo tanto quedan rexeitadas. Votamos agora do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego a iniciativa de don Paulo Ríos sobre as previsións do Goberno galego no desenvolvemento do servicio de transporte público por estrada. Non se presentaron emendas, votamos. Presentes 70 máis 2, afirmativamente 35, en contra 37, queda rexeitada a moción. E por último votamos a do Grupo Parlamentario Socialista por iniciativa de doña Silvia Longueira sobre a postura do Goberno galego ante a defensa da cooficialidade da lingua galega no Parlamento Europeo. Non se acepta a emenda do Grupo Parlamentario Popular, votamos. Presentes 69 máis 2, afirmativamente 34, en contra 37, polo tanto quedan rexeitada. E suspendemos a sesión hasta as 16 horas.